os que queiran falar van a poder facelo sin a máscara. Está listo, non? Pois entonces damos comenzo a este pleno ordinario que corresponde ao mes de setembro, en que se está celebrando este 4 de outubro de 2021, como decía, un pleno ordinario correspondente ao mes de setembro. En primeiro lugar, e antes de dar paso ao primeiro punto da orde do día, quería, en nombre de todo o goberno, trasladarlle un abrazo moi grande e darlle os nosos parabéns a nosa compañeira de Esquerda Unida, que pola súa maternidade destes días, da semana pasada, se non nos confundimos, do propio venres. Xoves, pois o saludo para Cris Domínguez e noraboa por esa maternidade. Pasamos entón a tratar os puntos da orde do día, que temos no primeiro punto a aprobación da acta da sesión anterior. Temos o borrador da acta do 6/9/2021. Alguna intervención? Se non, procedemos a votala. Non. Procedemos, por tanto, a votar este acta. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, actividade de control, dación de contas dos decretos emitidos desde a última sesión plenaria e dou conta dos acordos adoptados na Xunta de Goberno local por delegación. Así, pasamos ao punto número 3, parte resolutiva, donde no primeiro punto ten expediente 2362/2021, dictamen da proposta de nomeamento de filla adoptiva do Concello do Grove a Teresa Portela Rivas. Ten a palabra o señor secretario. Gracias, señor alcalde. Dase conta do ditame da Comisión Informativa celebrada en data de 28/9/2021. Nomeamento de filla adoptiva do Concello do Grove a Teresa Portela Rivas. Polo órgano instructor designado polo señor alcalde deste Concello para o presente expediente, solicitada e analizada a documentación sobre o currículo, premios e recoñecementos de Teresa Portela Rivas, que se relacionan de seguido: participación en 6 Xogos Olímpicos 2000-2021, terceiro posto en Sydney 2000 en K1 500 metros, diploma en Atenas 2004 K2 500 metros, diploma en Atenas 2004 K4 500 metros, diploma en Pekín 2008 K4 500 metros, diploma en Londres 2012 K1 200 metros, diploma en Río de Janeiro 2016 K1 200 metros, subcampeona olímpica en Tokio 2020 K1 200 metros, medalla de plata nos Xogos do Mediterráneo. Concello propúxose a posibilidade de que se nomease a Teresa Portela Rivas como filla adoptiva do Concello do Grove pola consecución e recoñecemento da súa carreira deportiva culminada coa prata olímpica acadada no verán de 2021 en Tokio. Na proposta do señor alcalde de data 17/9/2021 procedeuse a propor o nomeamento de filla adoptiva na figura de Teresa Portela Rivas. Por acordo do órgano instructor, recolleronse as notas de prensa, reportaxes, currículos e a relación de méritos cos que se acreditan os merecementos que justificaron estas honras. Estes documentos e declaracións constan neste expediente e foron favorables á concesión do título de filla adoptiva na figura de Teresa Portela Rivas, considerando que se seguiron todos os trámites previstos e necesarios e os antecedentes descritos deste órgano instructor. No exercicio das súas facultades, formula a proposta de resolución seguinte: primeiro, nomear a Teresa Portela Rivas como filla adoptiva do Concello do Grove pola consecución e recoñecemento da súa carreira deportiva culminada coa prata olímpica dos Xogos de Pekín 2021. Comunicar o nomeamento á interesada citándolle para que o día que se sinale acuda ao acto solemne no que se procederá a entregarlle o diploma e a insignia que acreditan o título de filla adoptiva do municipio. Esta sesión celebrarase nun acto público na Casa do Concello, salvagardando as medidas específicas de seguridade e saúde coas que convivimos na actualidade e coa maior solemnidade posible. Terceiro, asinar no libro de ouro do Concello para que quede constancia desta distinción.
cuarto, elevar esta proposta á Comisión Informativa Xeral para que emita o ditame en relación co nomeamento de filla adoptiva. Logo de someter a proposta a consideración da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminona favorablemente por unanimidade dos seus membros presentes. Moitas gracias. Moi ben, moitas gracias. Pois como acaban de escoitar en este primeiro punto, trasladamos o procedemento requerido pola normativa para o nomeamento da filla adoptiva do Concello do Grove a Teresa Portela Rivas. Como acaba de leer o propio secretario, a carreira deportiva de Tere Portela ben merece un nomeamento como o que hoxe estamos tratando aquí. Nomeamento, por outra parte, filla adoptiva, igual que fillo predilecto ou filla predilecta, máxima distinción, máximo nomeamento que unha vila pode facer. E iso é o que hoxe tratamos aquí para esta deportista que, aínda que non nada aquí no Grove, certo é que, como ela mesmo trasladaba, leva perto de 15 anos vivindo na nosa vila. De tal xeito que entendemos ou propoñemos este nomeamento que, como tamén se recolle no propio expediente, máis adiante, igual que o que se fixo fai uns meses neste mesmo pleno para Javier Olleros, pois esperamos cando alcancemos a normalidade, que parece que por fin xa está chegando, pois poder facer un acto donde lle podamos facer entrega destas distincións a ambos os dous. De tal xeito que, bueno, sometemos a este pleno a proposta de filla adoptiva Concello do Grove a Teresa Portela. Abrimos turno de intervencións. Señor Otero. Ben, dende Esquerda Unida, como non podía ser de outro modo, vamos a apoiar a proposta e secundamos ese nomeamento. Dicir, bueno, os éxitos acadados por Teresa Portela, Teri Portela, que son a verdad que descomunales. Xa participar nos Xogos Olímpicos xa é un logro. Vai tamén aquí ese recoñecemento tamén a Kini, Freddy e David, que tamén participaron neses Xogos Olímpicos. Si unha vez xa é moito, 6, pois a verdad que xa sobrepasa o que calquera se pode imaginar. E non descartemos, ela mesmo anuncia que irá por uns 7º Xogos Olímpicos, co cal engrandece máis aínda o seu currículum. Nada, parabéns para Tere Portela, emplazámonos a vernos nese acto que se propón. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, desde o BNG tamén pois, vamos a apoiar este nomeamento. É un orgullo para todos os do Grove, especialmente para as mulleres do Grove, ver como pois, persoas consiguen superar, incluso leitando contra padexeiras moito máis novas, ademais sendo nai, ademais pois estando nun concello no que esas cousas mínense moito e hai que cumprir e hai que facer que todos os veciños estemos contentos e orgullosos vendo como os nosos deportistas por dan o máximo posible. Votaremos moi entusiasmados por este nomeamento. Moitas gracias, señora Castro. Sí, moitas gracias, boas tardes. Dendo o Partido Popular, por suposto, tamén apoiar esta proposta, transmitir os nosos parabéns a Tere Portela e, por suposto, a súa familia que a ven apoiando durante todos estes anos. Botando contas aquí, vexo que son 21 anos xa que leva esforzándose e dedicándose plenamente a esta labor, e sobre todo o que coincide moita xente coa que se lle pregunta por ela. Destaca sobre todo a forza de voluntad que ten, o sacrificio que fai e sobre todo a labor que fai para conciliar o ser nai e ser muller deportista á vez, que é algo que tamén hai que valorar. Se non me equivoco, ten 39 anos, dos cales pois 21 os leva adicando a esta labor e dende logo que merece o noso respeto e por suposto os nosos parabéns. Nada, moitas gracias. Moitas gracias. Creo que todos coincidimos na figura de Tere Portela.
como deportista, como nai, como veciña adoptiva da nosa vila, por toda esa carrera que se caracteriza por ese sacrificio, esa perseverancia, ese esforzo e ao final eses resultados. Ao fin e ao cabo, bueno, exemplos como o de Teresa Portela a veces fan reflexionar a cada un de nós o que estamos a facer con o noso tempo, porque unha muller como ela que lle dá tempo a, como dicía o voceiro de Esquerda Unida, ás 6 Olimpiadas e xa está pensando en acudir á 7ª, pois desde logo que sí que é todo un exemplo a seguir. Pasamos, polo tanto, á votación deste primeiro punto, expediente 2362/2021, ditamen da proposta de nomeamento de filla adoptiva do Concello do Grove a Teresa Portela Rivas. Votos a favor? Queda aprobada a proposta por unanimidade de todos os presentes. Pasamos ao punto número 2, expediente 2493/2021, dictamen de proposta de festivos locais 2022. Señor secretario. Muchas gracias, señor alcalde. Dase conta da proposta da alcaldía do día 23 do 9 de 2021, ditaminada pola Comisión Informativa Xeral o 28 do 9 do mesmo ano. Proposta de ditame para a fixación das festas de carácter local no ano 2022, coa finalidade de determinar as festas de carácter local para o ano 2022 en cumprimento do disposto no artigo 37, apartado segundo do Real Decreto Legislativo 2/2015 do 23 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto dos Traballadores e artigos 45 e 46 do Real Decreto 2001-1973 do 28 de xullo. Propónse a adopción do seguinte acordo: fixar no calendario de festivos locais 2022 os seguintes días, día 16 de xullo, festividade do Carme, e día 11 de novembro, San Martiño. Segundo, remitirlle esta proposta á Consellería de Emprego, Igualdade, Servicio de Emprego e Economía Social de Vigo. Logo de someter a proposta á consideración da Comisión Informativa Xeral, esta ditaminou-na favorablemente por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias, pois a proposta de ditame para festivos locais do ano 2022, a proposta que trasladamos é 16 de xullo, Día do Carme, e 11 de novembro, San Martiño. Teño que reconocer que por parte do Goberno tuvemos algún plantexamento de propoñer algún outro día, xa que para o ano 2022 o 16 de xullo cae en sábado, pero normalmente se toma a decisión de cambiar de días cando os días propostos caen en domingo, non en sábado. É certo que estábamos valorando cambiar a festa do Carmen 16 de xullo, porque caía en sábado, cambiálo para o mércores de cinza, pensando que, como dicía antes, alcancemos a normalidade nas próximas semanas, sempre antes de fin de ano, que teñamos xa por fin unha situación sanitaria que nos permita a todos recuperar a nosa actividade e pensando que, dende logo, este 2022 si teña entroido de tal xeito que nós desde o Goberno xa estamos traballando e planificando para que este ano celebremos o entroido 2022. Claro está que vai estar sempre supeditado á situación sanitaria. Así pois, definitivamente, a proposta de festivos locais para o ano 2022, exactamente igual que este 2021, son o 16 de xullo e o 11 de novembro. Intervencións, señor Otero. Sí, ben, a verdad que me sorprendeu esa decisión, acaba de explicala, pero sígueme chocando, que o 16 de xullo cadrando en sábado. Quero recordar que hai uns anos, cando tivemos que facer a votación deses festivos, se cambiou un 16 de xullo para outra data, porque coincidía en sábado, que se considera non laborable, entón era por ese motivo. E chocanos porque tamén hai uns anos, como
mostrábanse moi favorables a ese mércores de cinza porque era o culmen a esa solicitude de declaración de interese nacional para o Entroido Meco e pois habría oportunidade este ano. Tamén o que me dá é que non teñen nada planeado para ese Entroido 2022, visto está que no orzamento que vai a ser prorrogado non hai está baleiro para o que é o Entroido, entón xa é un significativo de que non teñen nada planeado ou programado para ese Entroido, ni sequera o mellor con vistas a que poida haber algún tipo de restricción e poder celebralo de alguna maneira, non? Tamén non sabemos se fixo uso ou se fixo consulta, como temos reclamado moitas veces aos comités de empresa e centros educativos para que fixeran as súas aportacións, propostas, e que despois a decisión sea do goberno ou do pleno, digamos. Creo que non se fai ese tipo de consultas, cando se poden pedir festivos alternativos ou festas ou datas que consideren que podrían ser merecedoras do festivo local. Entón, nosa posición vai ser unha abstención, porque non é que esteamos en desgor, pero parecenos que ese sábado podría haber significado ese mércores de cinza e darlle mellor para este novo ano ese impulso que vostedes mesmos reclamaban hai anos. Ben, gracias, señor Outeiro. Sí, a verdade é que aguantando no que se dixo aquí antes, pois a verdade é que nos parece increíble poñer un sábado de festivo. E, como vimos reclamando, que parece que falamos no deserto, porque aquí este equipo de goberno fai oídos xordos, como se creen os donos do pobo, pois fan e desfan o seu antollo. E, efectivamente, como dixo aquí o compañero de Esquerda Unida, pois os festivos afectan a moitos traballadores. E, certamente, sempre reclamamos que se poden pedir propostas ás equipas directivas dos centros educativos e as súas AMPAs, se poden pedir propostas aos comités e direccións das fábricas e tamén a confraría, porque moitas veces o poñer festivo a San Martiño pois implica que pode que coincida co inicio da campaña da centola ou outro tipo de labores que son bastante importantes para a economía dos nosos mariñeiros. Aquí a verdade é que parece que o único que debeu consultar vostede debeu ser co párroco do Grove, ni sequera co de San Vicente, entendo, porque pois vai a macha martelo co tema do Carme San Martiño, poñendo o Carme nun sábado, e ademais vostedes eran os que cacarexaban que querían que o Entroido do Grove fora unha festa de interese turístico e notase que xa non o queren que sexa, xa queren que o Entroido do Grove pois sea devaluado, xa que non intentan complementar pois ese apoio pois metendo algún festivo namedamente o que se soía facer, que era o mércores de cinza, que como saberán sempre cae en mércores, polo tanto non ten problema de caer en fin de semana. A verdade é que non podemos apoiar esta proposta por despótica e por non ter sentido. Por lo tanto, o noso voto vai ser, quixéramos votar en contra directamente, pero vamos a absternos e a verdade é que non entendemos por que actúan con esta tiranía que impuxeron no Concello do Grove. Nada máis. Ben, moitas gracias, señora Castro. Sí, moitas gracias. Bueno, pois eu non vou a ir por o mércores de cinza, pero si vou a ir por alguén que se lle ten olvidado, xa que esta sería a oportunidade que nunca se lle recoñece, que son os veciños de San Vicente, que perfectamente se podía haber pensado para o ano que ven pois nesto, por sempre se pensa na parroquia de San Martín, pero non nos olvidemos que no Grove tamén hai outra parroquia que neste caso pois se lle podía haber dado esa parte de que ao final, ao fin e ao cabo, son veciños tamén do noso concello. Nada máis, e, bueno, lóxicamente a decisión a toman vostedes, por eso teñen a maioría, pero, bueno, tamén unha pena que non houvesen pensado nesta opción antes que incluso no mércores de cinza, como propoñen os meus compañeiros. Nada máis, moitas gracias.
Ben, moitas gracias. Bueno, como lles decía antes, sí que hubo debate e tuvemos algunha valoración moi seria de propoñer o Mércores de Cinza, e de verdad que San Vicente, en xaneiro, se ten celebrado en algunha ocasión e non queremos menospreciar ni moitísimo menos os veciños e veciñas de San Vicente, pero bueno, sempre se busca que o local abrangue a máis número de persoas posibles, e que en calquer caso sería o local do Grove e sería para todos, a verdad que sería así. E respecto a Esquerda Unida e a BNG, pois é que eu xa non sei que opinar, sinceramente. Si é porque sí, si é porque non, porque non. Cando trouxemos o Mércores de Cinza nos protestaron efusivamente porque tiña que ser pois, o 16 de xullo ou 11 de novembro. Cando traemos o 16 de xullo, 11 de novembro, tiña que ser o Mércores de Cinza. Bueno, a verdade é que nunca están a gusto, nunca lles parece unha boa proposta e parece que sempre ten que ser ao contrario do que diga o goberno, pero bueno, neste caso esta proposta que xa lles digo, certo é que cando cae un sábado sempre nos xenera moitas dúbidas, pero se tuviéramos a certeza de que sanitariamente o entroido se pudera celebrar ao 100% e como se celebra aquí no Grove, pois sinceramente creo que estaríamos propoñendo Mércores de Cinza. A día de hoxe, como temos esa incertidume a día, aínda que moi pequena, prácticamente residual, e estamos convencidos de que sí vai haber entroido este ano, bueno, pois temos que reconocer, se me permiten a expresión, que fomos ao clásico e aos festivos locales que estamos celebrando en estes últimos anos. Pero bueno, ás veces, sinceramente, a min personalmente chama a atención. Sempre están ao que non. Se facemos unha cousa é o contrario, se facemos o contrario é a outra. Bueno, en definitiva, non sei hasta que punto este é un traballo da oposición que a mellor tamén sería necesario reflexionar. Señor Otero, ten pedido a palabra? Sí. Nada, simplemente dúas puntualizacións. Un é, creo que non entendeu ou non quixo escoitar a miña intervención anterior, cando os festivos típicos que se solen coller 16 de xullo, 11 de novembro, cadran en sábado ou en domingo, aproveitemos e collamos outra data. Entre elas, agora falábamos do Mércores de Cinza. Por que dicíamos o Mércores de Cinza? Porque non fomos a San Vicente, porque casualmente para o ano San Vicente coincide en sábado, entón estaríamos na mesma dinámica que na da Festa do Carme, co cal nós sempre dixamos que se consultase cos centros educativos e comités de empresa para buscar as mellores datas. Fora deso, os habituais non nos disgustaban, pero si cadran en sábado ou en domingo, que se busque unha data alternativa. Esa era o do Mércores de Cinza. Este era o momento ideal, nada máis. Ben, gracias, señor Outeiro. Sí, que non debería vostede mentir no pleno, porque o BNG nunca lle quixo sacar o día ao Mércores de Cinza. Eu non sei por que vostede inventa cousas aquí. Non sei por que inventa cousas. O que dixemos é eso, que debería vostede consultar con os movimentos estes, as equipas directivas das AMPAs, os centros educativos, os comités e direccións das fábricas, a confraría. E, pois, propoñendo cousas para sacar isto de sábado, pois, mire, non quería ir a San Vicente, pois hai unha virxe que se celebraba na Toxa, que tamén podría ser, ou unha virxe que se celebra nas Mareas, que tamén podría ser, igual tan válida ou máis que a do Carme, e podría xogar, xa que vostede é tan relixioso agora, pois podía xogar con esas datas, e así o sábado do Carme vais a celebrar igual, porque é un sábado, e poder coller pois algún festivo, porque para os traballadores do Concello, para moitos, pois llevería moito mellor. Sempre insistindo en eso. Por lo tanto, non falte vostede a verdade e non diga que o BNG está en contra do Mércores de Cinza, porque non é certo. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Non vou entrar en polémica, pero creo que foi o propio voceiro que acaba de falar, o señor Outeiro, calificando o Mércores de Cinza aquí o día de dormir as resacas da festa do Carnaval. Bueno, vale.
Vale. Pois entonces sería a celebración da resaca, según o BNG. Por pode ser calquera dos 365 días do ano que xa non están marcados como festivos ou nacionales ou autonómicos. Lóxicamente temos para elixir. Bueno, está claro que nin isto nos vamos a poñer nunca de acordo. Pasamos a votar entonces o expediente 2493/2021, ditamen da proposta de festivos locais 2022. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado por maioría. Pasamos entón ao punto número 3, expediente 1957/2021, aprobación da conta xeral 2020. Señor secretario, ten a palabra. Moitas gracias. Dase conta do ditame da Comisión Especial de Contas reunida o día 31 de agosto de 2021. Na sesión realizada, dase conta da proposta da Alcaldía do 13 de agosto do mesmo ano co seguinte tenor literal: aprobación da conta xeral modelo normal, conta xeral 2020, vista a providencia da Alcaldía do 13 de agosto de 2021, donde se iniciou a tramitación administrativa da conta xeral do exercicio 2020, formada e elaborada pola intervención municipal a conta xeral do orzamento do dito exercicio, de acordo coas normas establecidas na Instrución de Contabilidade aprobada pola Orden de Facenda de Administracións Públicas 1781 do 2013 do 20 de setembro, de conformidade co establecido no artigo 212 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. A rendición da conta xeral para o exercicio 2020 corresponde ao alcalde da corporación, que a someterá a ditame da Comisión Especial de Contas, de acordo co establecido nos artigos 200 e seguintes do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, aprobado por Real Decreto Legislativo 2 do 2004, e polo que se propón a consideración da proposta a consideración da Comisión Especial de Contas ditaminouse favorablemente por 4 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipais do Partido Popular, Esquerda Unida e Bloque Nacionalista Galego. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois en este punto, feito o trámite necesario e oportuno e cumprindo os prazos establecidos pola lei, traemos a aprobación da conta xeral 2020, que xa foi informada nunha comisión fai unhas semanas, foi ademais co procedimento exposta ao público e superados todos estes trámites, traémola a pleno para trasladarla aos organismos que así a requiren. Polo tanto, a información xa foi publicada e cubrindo todo o trámite e o expediente administrativo, e por eso hoxe traemos a conta xeral 2020. Non sei se ten algunha intervención que facer. No. Procedemos entonces a súa votación. Votamos expediente 1957/2021, aprobación da conta xeral 2020. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por maioría. Pasamos agora a mocións de urxencia, e aquí decirlles que o Goberno traemos unha moción de urxencia, concretamente unha proposta da Alcaldía no expediente 2940/2021, expediente de modificación orzamentaria crédito extraordinario financiado con baixas por anulación e modificación do anexo de inversións. Como ven de urxencia, o primeiro que vamos a facer é votar a urxencia para, no seu caso, incorporar a orde do día e, se así fose, poder debatir esta proposta. Proposta que traemos en moción de urxencia porque algúns dos créditos das partidas que aquí incorporamos son necesarias para levar adiante algúns dos acordos que este Goberno temos adquirido e temos que xestionar e levar adiante, porque o propio procedimento establece que unha vez aprobada en plena terá que ser publicada durante alo menos 15 días hábiles, de tal xeito que xa estamos finalizando o ano e é necesario facer esta modificación, como dicía, para atender a unha serie de acordos e de proxectos políticos que queremos
que queremos levar adiante. Polo tanto, en primeiro lugar, vamos a votar a incorporación desta moción a propia urxencia para incorporar a orde do día e despois, no seu caso, o debate. Así que votos a favor de incorporala. Queda aprobada por unanimidade a urxencia e pasamos, polo tanto, a debatir esta proposta. Esta proposta, estamos a falar dunha modificación de crédito, como dicía anteriormente, que ten a cuantía de 1.338.760 euros, donde trasladamos de dúas partidas que teñamos xa recollidas no orzamento, non deste exercicio, senón moitos exercicios anteriores. De feito, hai unha partida de centro de día que leva no orzamento posiblemente, se non me lembro mal, desde o ano 2010, que se aprobou tamén por un crédito. Actualmente hai dúas partidas no orzamento municipal recollidas no programa 231.60.10.0 e 1531.61.10.1, con unha descripción tal como centro de día por 878.760 euros e outra que é vial e aparcadoiro Monte da Vila 460.000. O que hoxe propoñemos en este punto, en esta proposta, é trasladar eses 1.338.760 euros a diferentes partidas de inversión que agora vou relatar. En primeiro lugar, a adquisición e rehabilitación de inmoble en Rúa Luisa Mestre. Como ben saben, temos chegado a un acordo coas propietarias do Colexio das Monxas para a súa compra, ao cal vamos a destinar desta partida 878.760 euros para pechar o acordo de compra-venta, neste caso, dese inmoble conocidos por todos os veciños e veciñas como Colexio das Monxas. O acordo é un acordo que ten un importe total de 1.030.000 euros, un acordo de pagalo en 4 plazos, donde o primeiro plazo xa vai a ser en este 2021 en torno ao 70%, estamos a falar dun 700.000 euros, e o resto da partida, que ahora mismo, se aprobamos, incorporaremos a crédito, quedarían 178.760 euros para facer algunhas accións e execución de obras de rehabilitación e acondicionamento dese inmoble aos fins e usos que no futuro se lle quera dar. Un inmoble destinado principalmente a cubrir as demandas de servicios sociais que ten o Concello do Grove. E por outra banda tamén queremos destinar cartos por 270.000 euros, 200 por un lado e 70.000 por outro, a dúas actuacións coas que contamos ter en financiación da Diputación de Pontevedra, e este importe correspondería á parte que o Concello do Grove, a parte municipal que temos que aportar. Un deles é a humanización da Rúa Alexandre Bóveda. Temos solicitado unha subvención de 760.000 euros, falo de memoria, por riba dos 700.000 euros á Diputación de Pontevedra, para continuar o traballo que xa iniciamos algún anos de facer a Rúa de Alexandre Bóveda unha rúa máis humana, con beirarrúas moitas máis amplias, con un sentido único, dirección a Terra de Porto, e completar, polo tanto, toda esa rúa. A aportación municipal estamos calculando en torno a estes 200.000 euros. A reforma do vial de subida a Meloxo, a travesía de Meloxo, máis ben, entre Avenida de Portugal e Campos, como ben saben, e creo que por todos conocido, e en algunha ocasión de xeito reiterativo se ten trasladado aquí en Rogos e Preguntas, a necesidade de levantar todo ese vial que ahora mesmo é titularidade da Diputación de Pontevedra para cambiar os servizos que en esa rúa temos, porque principalmente o abastecemento de auga, bueno, pois este ano solamente, se a memoria non me falla, leva como 5 roturas e causando problemas moi serios de suministro de auga e despois problemas moi serios de seguridade vial e de incomodidade a todos os veciños e veciñas que ali viven.
temos un proxecto conxuntamente coa Diputación de Pontevedra que confiamos en que a Diputación vai a financiar, así non lo teñen trasladado, de feito xa están redactando o proxecto, e estes 70.000 euros corresponderían á parte que o Concello tería que aportar, porque sempre estamos falando, tanto no anterior proxecto como este, dunha financiación dun 80-20, máis menos a Diputación de Pontevedra financiará o 80% e o Concello do Grove aportaría un 20%. Certo é que en Alexandre Bóveda teríamos que aportar algo máis en exercicio do ano que ven. Adquisición terreno auditorio, bueno, pois igual pido disculpas porque o nome, a descripción é miña e non está moi ben descrito, porque realmente é adquisición terreno en Monte da Vila. Estamos negociando a posibilidade de comprar un terreo que nos permita mellorar de xeito sensible a accesibilidade a toda a zona do Monte da Vila e moi especialmente, por suposto, o auditorio, terreno que se atopa na parte sur da zona entre o pabellón vello, auditorio e o campo de fútbol, e que nos permitiría ampliar aceras, ampliar rúa e facilitar o acceso pola parte sur do propio auditorio. Despois estamos a falar dunha serie de reformas no Colexio Bizocas que necesita cambiar todas as ventás dese colexio desde fai tempo e queremos aproveitar esta partida para facelo, dotar de mobiliario dous centros, dous inmobles que ahora mesmo estamos destinando e queremos destinar a asuntos sociales, servicio de parte cuberta dun parking cuberto para toda a flota de emerxencias, e isto está a provocar que os vehículos que utilizan os operarios de emerxencias, pois a verdad que sufran moito as inclemencias do tempo e se deterioren moito máis rápido do que deberían. E, tempo hai que o coordinador de emerxencias nos está reclamando esta acción e é o momento de aproveitalo. E despois queremos acometer a reforma de 3 parques infantís, 3 parques deportivos, este daqui do Corgo, outro en Terra de Porto e un novo que por culpa dunhas obras está en unhas condicións lamentables e que queremos tamén habilitar e reformar en San Vicente. O de Terra de Porto e o do Corgo, concretamente cambiándolle o céspede artificial que está nunha situación, hai que reconocer que é lamentable e require xa de un reacondicionamento dese espacio que ademais é moi utilizado principalmente por os rapaces do Grove. E de onde sacamos este diñeiro? Pois como explicaba anteriormente, de dúas partidas que temos crédito no orzamento. Os cartos destinados ao centro de día, porque entendemos que unha vez que compramos o Colexio das Monxas non esgotamos nunca a posibilidade de facer un centro de día, pero entendemos que ahora mesmo a prioridade é adquirir ese inmoble, adaptalo, abrilo e darlle un uso de servicio social que poda suplir de xeito moi importante as propias usos dun centro de día. E, por outra parte, o vial e aparcadoiro do Monte da Vila, conocido como Vial das Bouzas, porque a condición que tiñamos establecido para facer ese vial era a cesión gratuita e sin cargas por parte de todos e cada un dos propietarios afectados polo trazado dese vial, e despois de posiblemente 4 anos, 5 anos, non fomos quen, hai que reconocelo, de chegar a un acordo con todos. Certo é que a día de hoxe teríamos acordado un 50% do trazado, casi un 60%, pero ou temos o 100% ou non se pode levar adiante, e como xa levamos tempo con esa negociación totalmente parada e bloqueada, pois tomamos a decisión de variar e trasladar eses cartos a outras accións que entendemos hoxe en día moito máis necesarias e moito máis prioritarias para este goberno. Así pois, este é a descripción e a explicación de por que traemos hoxe esta modificación de crédito, de onde sacamos os cartos e que queremos facer con eses cartos. Abrimos, polo tanto, un turno de intervención, señor Otero. Ben, certamente sorprendeume cando nos chegou esta proposta ao correo electrónico, pois na comisión informativa eu daba por feito que iban a ser dúas propostas diferenciadas, dúas votacións por separado, pero vemos que chega todo conxunto, cuestión que nos gustaría que se separaran esas votacións.
878.760 euros para a adquisición e rehabilitación das monxas, donde salen deses 900.000 ou os 870.000 que estaban blindados para o centro de día desde o 2010, como ben dixo. Vai haber centro de día nese local, nese colexio das monxas? Polo que vostede dixo aí un pouco, no. Vostede o 27 de agosto tamén se anunciou que non ia ser un centro de día, que ia ser un centro sociosanitario, non sei que, pero non tiña nada que ver con un centro de día. O sea, eses cartos estaban blindados para un centro de día. Para nós eso é un fraude, porque dende 2007 que no seu goberno se fixeron esa partida, se blindaron durante estes anos para un centro de día. Entón, non me parece lóxico quitar eses cartos para a compra dun edificio que non vai albergar un centro de día, que é o que necesita este pobo e o que reclama a veciñanza. Vais a pagar 1.030.000 euros. Eu tiño unha acta dun pleno do 29 de abril de 1949 donde fala de que o Concello de Grove cedeu terreo municipal para a construción do que hoxe coñecemos como Colexio das Monxas. O mesmo párroco, creo que nos seus escritos que reparteu entre a veciñanza, informa de que sí había unha cesión municipal. Non sabemos, certamente non nos dou tempo ou non subemos onde indagar para saber cal era a contrapartida desa cesión, si tiña repercusión ou revertía no Concello do Grove no momento que cesase a actividade ou non. Non sei se o Concello fixo esa labor, porque ao mellor en vez de 1.030.000 euros, pois ao mellor podíamos estar falando de moito menos, porque unha parte dese terreo xa era municipal. O sea, estamos recomprando o noso mesmo, non? É un precio, bueno, non nos parece o mellor que podría ser moitísimo máis barato, non? Concordamos na compra do edificio, lógicamente ese edificio ten que ser municipal, pero igual o tiñamos a un saldo moito menor. Pero o que máis nos gustaría, ou sobre todo nos gustaría, é que se confirmase ou non se confirmase que si vai a ser un centro de día ou non vai a ser un centro de día. Sobre os outros 460.000 euros, volve quitar dos cartos dunha obra primordial, según as súas palabras, no seu momento, era primordial ese acceso das Bouzas. Agora di que non chegou a acordos en estes anos. Bueno, moitos dos veciños propietarios deses terreos están agardando ainda que lle volva a chamar para volver a reunirse con vostedes, porque tivo unha reunión e non volveron a saber nada de vostede. E non un, nin dous, nin tres, moitos máis. Entón, igual é que non sabe nin negociar, nin quixo negociar máis, porque era quizáis o agrado para o Partido Galeguista para votar a favor daquele orzamento para o auditorio, era a contraprestación, entón xa está listo, non necesitamos facer esa obra. 40.000 euros en adquisición de terreo para a zoa do Monte da Vila. A verdad que me chocoume cando vin o terreo auditorio, porque dicía, dunha maneira ou outra seguimos botándolle cartos a ese edificio, seguimos sumando. E sobre o resto, a ver, concordamos, fomos os dos que máis insistimos na reforma do vial de Meloxo, pero que fomos insistentes nesa tal, foron polo menos 7 roturas, non 5, e lógicamente é necesaria. Pero mire, xa que pecamos moitas veces desto, de aprobarlle orzamentos, modificacións de crédito para obras das que non vimos proxectos, das que non supemos como se iba a desenrolar ou a investir eses cartos nas súas execucións, moitos deles modificados posteriormente, cambiadas as partidas para outros sitios porque non se executaba, ou que había que seguir enchéndolle cartos porque ao final o proxecto era moito maior. Entón, non temos idea de cal é a reforma, como se vai executar esa reforma. Vostede mesmo di que teñen un proxecto, que está a Diputación facendo o proxecto. Gustaríanos que ese proxecto incluso estivese en mans da veciñanza dos partidos da oposición, porque sempre podemos aportar para mellorar calquera deses. A organización de Alexandre Bóveda xa está dicindo que por ano hai que seguir botando de cartos, non temos idea do que vai a facer. Bueno, no Colexio de Bixocas e Ventales non fai falta moito, pero
nos desagrada moito estas dúas obras importantes e grandes nas que non temos información. Volvo a pedir, gostaríamos poder votar por separado, quizás o mellor teñamos que votar en contra das dúas, porque se non nos asegura que o edificio das Monxas vai albergar o centro de día como tal, tampouco vamos a apoiar esa partida. Na segunda xe dixen, como non vamos a pecar outra vez de inxenuos, mentre non vexamos proxectos ou se nos explique, se fale con nós para explicarnos onde se quere investir, non apoiaremos ninguna modificación de crédito. Nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, para nós tamén é moi sorprendente esta modificación de crédito que nos trae hoxe aquí. É nada máis e nada menos que 1.338.760 euros. Por lo tanto, isto supón pois máis do 10% do orzamento municipal. E pois quere vostede pois sacalo así en nunha votación, unha cousa de urxencia aquí, pero eu penso que hai que ser un pouco máis serios. Estamos falando de máis do 10% do orzamento municipal. Isto habrá que chegar a acordos con todos os grupos, habrá que chegar a un consenso coa sociedade. Está vostede aquí implicando veciños, está... bueno, primeiro xa que esta modificación é contra vostede, porque esta partida do centro de día estaba vostede no goberno cando se puxo, e esta partida po vial de Monte da Vila a Castelao tamén foi vostede o seu goberno que na puxo, vale? Certamente que esta última parecía que era para conseguir o voto, o apoio do Partido Galeguista, que si conseguiu, e agora, como xa pasou o día, pasou a romería, non? Como é? Prometer hasta que se levanten a man e despois se olvidou o prometido, non? Apoiamos a petición de Esquerda Unida de desglosar estas votacións, porque, como estamos dicindo, pois son cousas moi importantes, de moita trascendencia, que van a implicar non só a este goberno e este mandato, sino ás xeneracións futuras que veñan despois de nós. E certamente sorprendemos moitísimo pois esa volta ao despotismo e tiranía cando anunciou unilateralmente pois esa compra do Colexio das Monxas, que nós víamos que efectivamente é un edificio que debe de seguir prestando servizos á comunidade do Grove, pero nos pareceu unha aberración o precio, nos parece unha verdadeira aberración, porque efectivamente, como se dixo aquí, o Concello cedeu terreos para esa construción e os nenos do Grove naquela altura e moita xente colaborou dando donacións, e os nenos do Grove escribindo cartas a unha serie de persoas, de empresas e de entidades para que deran doacións para construir ese edificio. A verdade é que nos asombra que o Concello vaya a meter 1.030.000 euros en un edificio que aos seus actuais propietarios pois lle custou ben pouco, ben moi pouco lle custou. O único que se intente facer unha operación Robin Hood, que é pois sacarlle aos ricos, neste caso aos veciños do Grove e o Concello do Grove, que é un concello rico e uns veciños moi ricos, para darlle aos pobres, que neste caso pois son as irmás da caridade. Se é eso, pois podía explicarlo mellor, e entón o mellor, como por exemplo cando decideu pois enfrascarse no tema do auditorio, pois hai outros colectivos que están pillando porque se acceda a outro tipo de edificios que tamén ao mellor serían necesarios para que non acaben esfarelándose e que sirvan para aumentar o patrimonio municipal e para dar servizos aos veciños. A verdade é que hai varias outras asociacións que pían porque certo que se fagan, que se compren ou que se actúe sobre certos edificios emblemáticos e pois parece que non, parece que aquí o señor alcalde o novo Robin Hood do Grove. Bueno, e con respecto a outra modificación de decreto,
parece que o que elimina é xa todo o vial, non? Desde había outra porción que posiblemente pois teña sentido a día de hoxe, que é facer desde a subida de Monte da Vila até Bouzas, porque é unha estrada que ahora mesmo fai de desafogo a ver sentido único a moitos vehículos que dan a volta a toda a área da Casa do Mar e o Instituto e fan esa volta hacia entre a Casa da Cultura e a Casa do Mar, e é un vial que ten unhas pendentes e unha orografía e un trazado pois bastante complicado, e entón, polo menos, actuar aí en ese vial que creo que é necesario, e que ademais é onde ten a parcela pois a entidade deportiva da que vostede no outro mandato necesitaba o voto. E máis voulle dicir, ademais, que fíxese que nin o Partido Popular, que tuvo un mandato con respecto á modificación de crédito que fai con respecto ao centro de día, nin o Partido Popular se atreveu a tocarlle un euro a esa partida do centro de día, que tuvo un mandato de 4 anos. Por que? Porque creía positivo que o Grove contara con centro de día e que esa partida estuvera aí. E agora ven vostede e a destina, xa digo, nunha operación de que os ricos, que é o Concello do Grove e os veciños do Grove, pois lle damos cartos aos que o necesitan máis que a nós, pero sin garantía ninguna de que vaya a haber centro de día. Sin garantía ninguna. E a verdade é que isto é unha decisión demasiado importante para que tomen vostedes unilateralmente. Vale? E con respecto ás outras partidas, efectivamente, o outro día nos informou aquí, nos detallou na comisión informativa, fixonos un desglose de a que se iban a destinar esas partidas. E, curiosamente, se saltou, se olvidou dos 40.000 euros para a adquisición de terreo no auditorio. Curiosamente, que aparecía despois cando nos mandou o correo electrónico dos gastos previstos. Entón, pero cando se vai acabar os cartos destinados ao auditorio? Vostede sabe, ten un horizonte aí de decir cando vamos a saber canto vai custar eso? Porque eu penso que iso vai ser como a Cidade de Cultura de Santiago, un pozo sin fondo. De feito, xa vexo que non ten visos de que a inauguración sea pronto, porque si antes xa non puxo festivo no tema do Entroido, é que ao mellor tampouco está listo para o Entroido que ven. Non sei. E eu penso que isto prometeu unha cousa, pero isto cada día pois vai subindo e vanse enterrando cartos do Concello aí e deixando de atender outras necesidades pois moito máis prioritarias. Como dixen sempre, hai que unha boa política ten que velar polos máis débiles dun Concello, que son pois a xente maior, os enfermos e os nenos. E vexo que a xente maior non se lle asegura o centro de día, pero sí que se lle virla a partida. O dos nenos, dudo moito que isto volva a ser algún tipo de instalación para nenos. Mentras tanto, os pais do Grove que queiran ter aos seus nenos atendidos mentras eles van traballar, pois seguirán peregrinando a Revolta e a outros sitios a deixar os nenos. E, bueno, e dos enfermos xa maior non falar, porque vexo que concellos extrañísimos como Regondo ou Sobrado e cousas así xa do rural, pois a Xunta de Galicia está xa destinando partidas para facer novos centros de saúde, e o do Grove nin se ve, nin se lle espera, por culpa súa, ademais, sabio, por non poñerlle a disposición pois os terreos precisos para que se poida facer. Entón, prolongaremos pois esa agonía que se suma tamén ao desleixo da Xunta co tema do persoal e ternos o centro de saúde, pois supoño que nesa partida pois xa estará iso zanxado, pero polo estilo que ten vostede de actuar, penso que iso tamén vai a quedar empantanado, como parece que bueno, vostede é un as botando culpas a outros.
sempre lle botar as culpas á Xunta dunhas cousas, pero tal, e agora parece que este vial desde Bouzas a Castelao é culpa dos veciños que non se pode facer. Non é culpa de Cacao. Para o minuto seguinte seguimos sin que este nada, non? E, por último, falar do outro despilfarro notorio que está facendo. Este é o goberno do despilfarro, das decisións caprichosas e sin sentido, como é que a subida do vial a Meloxo recentemente se asfaltou e agora hai que romper todo e volver a asfaltar no mesmo sitio. Eso é o que denota vostedes, falta total de planificación. Ese vial asfaltouse recentemente e antes de asfaltar un vial pois será o momento de acometer todos os servicios e resolver todas as tubaxes. Pero bueno, como aquí este goberno pois lle negou por activa e por pasiva a este grupo municipal pois os planos e as edades das tubaxes deste concello, porque vostedes son moi listos e saben que facer e que non facer, pois temos aí estes erros que os únicos que pagan eses erros é os veciños, primeiramente os veciños da zona, cos atrancos, cos cortes de agua, cos problemas de circulación debido a eses cortes de agua, a esas reparacións e a esas vallas que están seguido, e todos os veciños do Grove que estamos pagando o goberno máis caro que tivo o Grove, que toma decisións erróneas e carísimas para todos os veciños. Iso é o que temos con este goberno. Por lo tanto, lle pedimos, en primeiro lugar, que desglose as votacións para poder orientar o noso sentido de voto. Nada máis. Ben, moitas gracias, señora Castro. Sí, moitas gracias. Pois, a verdade é que nós dentro do Partido Popular, pois, tamén decir que non deixa de sorprendernos, señor Cacabelos. Sempre insistimos na variabilidade que teñen vostedes na súa toma de decisións e, lóxicamente, este é unha mostra máis deste tema. Vostedes van facendo unha política a salto de mata e aquí pois temos unha proba fehaciente desta cuestión, non? Eu penso que os veciños do Grove deberían ter, digamos, outra atención e, sobre todo, ter en conta cales son as nosas carencias, e é algo que, bueno, pois que estamos sorprendidos porque non só fixeron vostedes un proxecto que presentaron no seu momento do centro de día que ian a facer e que, bueno, que estaba pendiente do pexón e non sei que máis, pero vemos que pois todo queda pois no aire, está no limbo e, polo tanto, poñémonos a gastar facendo proxectos que, ao fin e ao cabo, pois non sirven de nada. Algo habitual, polo tanto, que non nos sorprende tamén pola súa banda, non? E é verdade que sí, nós tamén nos sorprendeu, porque además incluso revisei as miñas notas da comisión informativa, e que casualidade que pasou vostede por alto o tema dos terreos colindantes ao auditorio, non? Quero pensar que foi un olvido pois non deliberado, non? O tema é que, bueno, pois estás cumplindo as nosas previsións. Nos dixemos que o auditorio vai chegar aos 7 millóns de euros, xa andamos aí, cerquiña, e sí, un pozo sin fondo. A verdade é que isto non sei, bueno, cada vez que un pasa por aí diante non ten moita pinta de saber cando se vai a acabar ese auditorio e, bueno, penso que deberían plantexarse as cousas de outra maneira, porque non é nin lóxico nin normal que estemos derivando tantos cartos para este edificio, porque a pesar de que coincidimos en que é necesario, nos parece demasiado costoso para, e donde hai outras necesidades no noso pobo que dende logo son moito máis importantes, non? Tamén por parte, con respecto ao tema da reforma do vial de subida a Meloxo, concordo co meu compañeiro do BNG. Quero pensar que neste caso terán vostedes en conta a necesidade imperiosa das beirarrúas que están
cortadas en certos tramos. Espero que neste tema o teñan vostedes en conta, porque moita xente de aí o demanda. E tamén me gustaría que aclarasen, falou vostede do parque infantil en San Vicente, non sei se se refire ao que está na zona detrás do edificio da biblioteca, ou non sei a que parque infantil de San Vicente se refiere. Non foi esa información que recibimos na comisión informativa pasada, porque non falou vostede de ningún parque infantil, entonces xa non lo aclarará. E bueno, decepcionaos, a verdad, non nos sorprende, porque é algo que nos veñen xa acostumando, e dende logo que bueno, parece mentira que unha necesidade tan importante como é a do centro de día a deixen vostedes de lado. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. O primeiro que creo que todos temos que ter claro cando se fala desde a oposición, sobre todo, é cal é o papel da oposición e cal é o papel do goberno. O papel deste goberno témolo moi claro. Nós estamos aquí para tomar decisións. Para tomar decisións. E unha vez tomadas as decisións, leválas adiante. E para leválas adiante en política, como en todas as facetas da vida, todo o que te propoñas facer que require cambiar cousas, habitualmente necesitas cartos. En política, todos os proxectos que queras sacar adiante fan falta cartos. Ante a posibilidade de facer unha serie de accións, tomadas as decisións e saber os cartos que nos levan, temos que buscar eses cartos. Poderíamos ir ao banco a pedilos? Sí. E hoxe aquí nos estarían criticando exactamente o mesmo. Van vostedes a endevedar máis o Concello, a pedir outro préstamo, tal. Que xa lles adianto, para que vayan quentando motores, que seguramente traeremos algunha solicitude de crédito bancario nos próximos meses. Para facer accións e tomar esas decisións, facer realidade as decisións que tomamos. Entonces, primer punto, señor Outeiro, nós nos reunimos con moitísimos colectivos para escoitar, e unha vez que os escoitamos, presentado un proxecto, intentar melloralo, intentar facer un proxecto máis acorde co que a xente pide, pero desde logo, quen toma a decisión de facer un proxecto é o goberno. En ningún momento, isto é unha, deixeme explicarme ben, isto é unha cuestión asamblearia. Aquí a xente nos elixeu en maio de 2019 para tomar decisións. E ademais, nos elixeu con maioría absoluta. É dicir, a confianza que os veciños e as veciñas do Grove nos deron foi histórica. Nunca antes no Grove ningún grupo político tuvo a confianza dos veciños ao nivel que ten este goberno para tomar decisións. E estamos tomando decisións con ese aval político que nos dá o voto do veciño e da veciña, que en política é o que vale e en democracia é o que vale. Me sorprende moito estas calificacións que sempre me fan de déspota, autócrata, dictador. No, estamos exercendo o que os veciños nos deron en maio de 2019. Que pasa? Sabe cal é o problema importante? Sobre todo para a oposición, e eu entendo. É a primeira vez na historia democrática do Grove que ocorre este escenario. É a primeira vez que un grupo de goberno ten maioría absoluta. E, lóxicamente, eso dá unha capacidade para tomar decisións e leválas adiante totalmente diferente que a de antes. De tal xeito que as decisións que vayamos tomando, lóxicamente, estamos respaldados por 10 concelleiras e concelleiros que a vontade popular deste pobo, do Grove, así nos trasladou. E por iso traemos hoxe aquí esta modificación. Por lo tanto, en primeiro lugar, quería falar da decisión global. Necesitamos facer unhas cousas e necesitamos cartos para facer esas cousas. Donde atopamos eses cartos? Pois revisando e intentando xestionar do mellor xeito posible, aquí os temos. Miren, a compra do Colexio das Monxas é unha oportunidade histórica.
non xurdeu fai unha semana nin dúas. Levamos falando coas monxas desde, non me quero equivocar, finales de 2019. Desde finales de 2019 estamos falando da posibilidade con elas da compra das monxas. É verdad que as vicisitudes iban a deixar de dar de ser un colexio concertado, despois Educación pideulle estar un ano máis 2020 con ese colexio concertado, veu a pandemia, paralizamos todo, pero conversas para valorar seriamente a posibilidade da compra desde o primeiro momento. E como sabemos que desde aquel momento sabíamos que o importe era un importe a ter en conta, o goberno tomou a decisión de onde temos cartos, centro de día. Por certo, que fomos sempre un goberno que defendemos a construción do centro de día. Non todos os partidos políticos aquí presentes defenderon do mesmo xeito o centro de día, e moitos deles incluso estaban en contra. Eu me congratulo agora que todos estemos a favor dun centro de día. O que lamento, ou polo menos sospeito, é que vostedes, algúns dos presentes, están a favor do centro de día simplemente para criticar este goberno. Simplemente para criticar este goberno. Miren, as decisións, e como somos goberno temos que tomar decisións, hai que tomalas tamén con bastantes elementos de xuicio, porque a pesar de que non pensen nin no crean, somos 10 personas bastante coherentes, razonables, que temos moi presente que estamos manexando cartos públicos e sempre tratamos de tomar decisións do xeito máis obxectivo e coa maior información posible. Se fixeran ese traballo, saberían que a día de hoxe a propia Xunta de Galicia, a través do propio Consorcio de Asuntos Sociales, xa non fai unha defensa tan alta das construcións e xestións dos centros de día, e si aboga máis polos centros socioculturais que den cabida e servicios a persoas que así o necesitan. Por qué? Porque a experiencia e os datos nos están dicindo que os centros de día construídos por Galicia Adiante, a maioría deles están infrautilizados, con ocupacións menores do 50%. Menores do 50%. O último exemplo que lles podo poñer, e o temos aquí ao lado, e cando queran poden visitalo ou preocuparse de buscar a información, o centro de día da Xunta de Galicia en Cambados, que ademais atende a unha área sanitaria bastante amplia, porque vai máis alá de Cambados, onde está Ribadumia, onde está Meaño, onde hai moitas parroquias, está construído e dotado para 40 plazas e a día de hoxe non chega ás 25 e nunca superou esa cifra. Nunca. Prácticamente está no 50%, 55% de ocupación. E iso que é a Xunta de Galicia a que paga o transporte gratuito de todos aqueles posibles usuarios. Como ben saben, un centro de día é un centro sociosanitario que require de un determinado proxecto, de un determinado personal, pero sobre todo da valoración das unidades da Xunta de Galicia para que os usuarios podan acceder a un centro de día. Non é de uso xeralizado. De tal xeito que estes últimos anos, porque a primeira intención, goberno 2007-2011, era construir un centro de día, con todos os problemas que tuvemos, a evolución destes últimos anos nos di que posiblemente unha vila como Grove de 10.600 habitantes non necesita un centro de día de 40 plazas. E falamos dos datos que nos traslada a propia Xunta de Galicia, que é a que traballa estes datos, e a experiencia de moitos concellos onde hai centro de día. Pero o que sí nos di é que cada vez máis, e aquí nós o estamos observando e tendo información con unha actividade como é vellos tempos, o que se necesita un espacio donde seguramente algunhas das persoas que a él acuda van a ter que necesitar algún tipo de asistencia, fisioterapeuta, psicoloxía, incluso algún doctor ou doutora, pero a maioría o que necesitan é un espacio de conciliación donde as persoas con determinadas necesidades podan
ser atendidas e permitir, primeiro, a atención desas persoas e, segundo, a conciliación familiar e laboral das súas familias. E para eso sí vamos a destinar o Colexio das Monxas. Para eso vamos a destinar o Colexio das Monxas. Principalmente, porque, ademais, o bo que ten o Colexio das Monxas é que, debido ao seu bo estado de conservación, a cantidade de metros cuadrados que ten edificados, nos vai a permitir ofrecerlle á cidadanía do Grove diferentes usos marcados no ámbito social. E, desde logo, valoramos certamente ofrecer un plan de conciliación ás familias que quedaron fora das plazas da gardería municipal sin ser unha gardería municipal. Pero iso non quita que podamos ofrecer un plan de conciliación para que eses nenos e nenas e as familias que o necesitan poda ter un espacio para deixalo. Ofrecerlle aos maiores ou ás persoas que o necesiten, tanto sanitariamente como por cuestións de conciliación, ofrecerlle un espacio atendido por profesionales que posiblemente non se chame centro de día, pero que vai a cumplir perfectamente con todas as necesidades e demandas sociales que ten o Concello de Grove. Ademais, as múltiples posibilidades que nos vai a ofrecer o Colexio das Monxas para ofrecer moitas das actividades de ámbito social, deportivo e cultural, moi enfocado ás persoas da terceira idade, pero a outros colectivos tamén, e que se podan concentrar en ese espacio céntrico, accesible e en perfecto estado de conservación como é o Colexio das Monxas. De tal xeito que coa compra do Colexio das Monxas, a oferta social en servicios sociales do Concello do Grove pasa a cubrir prácticamente o abano de casi todas as demandas sociales desta vila. E de aí a importancia de comprar o Colexio das Monxas. Polo tanto, non tuvemos ningunha dúbida de trasladar os cartos do centro de día a un inmoble como é o Colexio das Monxas, que, ademais de suplir os usos do centro de día, nos vai a dar moita máis oferta da que podíamos ofrecer no centro de día. Ademais, como vostedes saben, dadas as dificultades que a Xunta de Galicia nos impuxo no desenvolvemento do Plan Especial das Touzas, a día de hoxe os terrenos das Touzas só se poden dedicar ou a centro de saúde ou a centro de día, nunca as dúas actividades. Claro que a cuestión é que, como agora vamos a comprar o Colexio das Monxas e cubrir o espacio que daba o centro de día e moito máis en asuntos sociales, xa vamos a destinar os terrenos das Touzas ao centro de saúde do Grove. E para que o voceiro do BNG se quede tranquilo, os terrenos das Touzas xa están cedidos á Consellería de Sanidade, non este 2022, 21, 20 ou 19. Están cedidos á Consellería de Sanidade antes de 2007, cando nos entramos por primeira vez no goberno. Porque hai un acordo plenario, que agora non me lembro concretamente a data, pero non sei se estamos falando do ano 2002. Non nos lembramos. Hai un acordo plenario onde o pleno do Concello do Grove xa acorda cederlle os terrenos necesarios para a construción dun centro de saúde nas Touzas á Consellería de Sanidade. E tanto é así que o propio secretario do Concello do Grove, aquí presente, leva semanas traballando cos técnicos e responsables da Consellería de Sanidade para clarificar se toda a documentación que obra no poder da Consellería de Sanidade é válida para iniciar os trámites das firma do convenio para a construción dun centro de saúde no Grove. Porque ese foi o compromiso que acadei co presidente da Xunta de Galicia na reunión, na xuntaza que tuvemos a principios do verán, e que desde logo temos a claridade e a seguridade que desde a Consellería de Sanidade se vai a facer o proxecto para construir o centro de saúde do Grove no ano 2022. Os terrenos están cedidos. E toda a información que nos están demandando desde a Consellería de Sanidade está sendo trasladada. De tal xeito que, gracias á compra do Colexio das Monxas, podemos tomar a decisión, os 10 persoas que conformamos o goberno do Grove, de decir, vamos a cubrir a demanda de servicios sociais máis amplia da historia do Grove co Colexio das Monxas, e ademais lle vamos a ofrecer, en este mismo ano, como xa estamos facendo
desde agosto e setembro deste ano, a Consellería de Sanidade os terrenos para a construción do centro de saúde, para que xa ninguén teña excusas. Por lo tanto, o centro de saúde do Grove vaise construir sí ou sí. E o Concello do Grove xa ten feito os deberes, trasladado os terreos para que a Xunta de Galicia poda xa empezar a definir o proxecto, tanto funcionarial como constructivo. E iso xa estamos facendo. De tal xeito que creemos que, a parte da oportunidade histórica de comprar o Colexio das Monxas, que é algo que no sentimento, no imaginario colectivo do Concello do Grove, todos os veciños e veciñas de todas as xeneracións temos, e se me permiten, casi vou a facer un agradecemento aos veciños e veciñas do Grove, porque creo que os 10 membros deste goberno podemos todos decir que o anuncio do Colexio das Monxas foi posiblemente, eu personalmente desde que levo en política, a decisión máis agradecida polos veciños do Grove na historia, polo menos personalmente desde que estou en política. Hai outras decisións que foron valoradas positivamente, negativamente, criticadas, apoiadas ou non. Aquí, de xeito unánime, teño que recoñecer que os veciños e veciñas do Grove o único que nos están facendo é dar parabéns e felicitacións. Porque ademais a oportunidade histórica de comprar o Colexio das Monxas vai cubrir un servicio fundamental que cada vez é máis importante, que son todo o que ten que ver con servicios sociales, que se no ano 2010 supoñía un 3-4% do orzamento municipal, po ano que ven vai supoñer o 12%, posiblemente a partida máis importante do orzamento municipal. E, ademais desa oportunidade histórica, é unha oportunidade histórica en termos urbanísticos. E, desde logo, por favor, infórmense un pouco máis. 1.030.000 euros polo Colexio das Monxas, primeiro, é un precio de mercado, segundo, é menor do precio de partida que nos pedían as propias propietarias do Colexio das Monxas, e é un precio avalado totalmente por unha tasación obxectiva que nos marca o precio que tuvemos que coller, porque ademais é unha condición necesaria e obligatoria da administración ter unha tasación de mercado que nos limite o precio que podemos pagar por ese inmoble. 1.030.000 euros. Falado con xente que se dedica a este mundo inmobiliario, todos coinciden en que foi unha moi boa compra. Por dous aspectos. Un, o terreo, que ten un valor, creo lembrar, de 300 e pico mil euros. Pero dous, o máis importante, o inmoble, 700.000 euros de inmoble que está impecable para poder utilizalo mañán mesmo. E iso é o valor máis importante dese 1.030.000 euros. Posiblemente outros patrimonios que todos ten precio. Eu non vou entrar que se no ano 1949 o Concello do Grove regalou o suelo para construir eso, se foi por coestación popular, a mí me dixeron de todo. Pero que é verdad é que ese inmoble está registrado no Rexistro da Propiedade a nome dunha comunidade, en este caso das Hermanas da Caridade. Elas lle poñen un precio e se estamos de acordo, e dixen, non, nós tomamos a decisión de negociar e chegar a un acordo. Porque despois de 75 anos ali, bueno, pois que lle den un precio de mercado a eso non me parece exagerado, me parece peor que o mercado municipal do Grove construíra o Concello do Grove nos anos 80 e pasado o período de concesión pase a ser propiedade de Portos e Portos nos cobre cada ano 27.000 euros por un edificio que fixo o Concello do Grove. Bueno, pero esa é a normativa e a lei é o que temos que facer. Eso sí que me molesta moito máis como alcalde do Grove. Ahora, comprar por 1 millón de euros o Colexio das Monxas, sinceramente creo que está máis que justificado. En termos de coste de oportunidade social e en termos de coste de oportunidade urbanística. Totalmente justificado. A partir de aí, Vial das Bouzas, home, lles digo, é que hoxe é un claro exemplo de hai que criticar por criticar. E se o goberno di A, nós decimos B, se o goberno di día, nós decimos noite. Señor Outeiro, vostede criticou fehacientemente
ese vial. Estaba en desacordo. Estaba totalmente en desacordo. Eu pensei antes, preparando un pouco o pleno, digo, bueno, polo menos o BNG vai a estar de acordo. Vai a estar de acordo, porque xa estuvo en contra desde a orixen dese vial. E é certo que foi unha decisión que tomamos, fai 4 ou 5 anos que tomamos esa decisión, que foi cando asinamos o crédito para a construción do auditorio e ese vial. Pero as circunstancias cambian, a realidad cambian, e o bo que pode ter un goberno no momento de tomar a decisión é adaptarse ás realidades e ás necesidades. E unha, ou dúas, tres e hasta 4 e 5 reunións, con uns máis e con outros menos. Pero reconozo que non fun capaz de convencer a todos, absolutamente todos, porque, por certo, aí ou asinaban todos ou ningún, e non fun capaz. É certo que xa levo 2 anos e este goberno tomando as decisións de que posiblemente ese vial nós non descartamos non facer ese vial a futuro. O que decimos é que agora non, porque agora temos outros proxectos para nós máis importantes que facer ese vial das Bouzas. E respecto do auditorio, porque vexo que a subida a Meloxo poden estar máis de acordo ou non, aquí a Diputación está facendo un proxecto de remodelación integral da calle, integral, carretera, porque como é da Diputación non é calle, non é rúa, sino é estrada, donde queremos dotar ao menos dunha parte de aceras, pero sobre todo o que queremos facer é un espacio de reducción de velocidade e cambiar todo o que é a rede de suministros, porque hai que reconocer que está moi mal, si somos os primeiros. Se a concelleira, a nosa compañera que leva as obras e servicios, sabe perfectamente os dolores de cabeza e os problemas que lle xenera permanentemente a rotura desas tubaxes. E se a Diputación chegamos a un acordo con eles onde van a financiar unha boa parte desa obra, non sería moi inteligente pola nosa parte, como mínimo non dotar económicamente dunha partida para poder levar adiante ese proxecto. E despois me quero centrar no tema do auditorio, porque sei que lles preocupa enormemente, e a verdad que bueno, pois me parece moi ben que teñan esa sensibilidade. Ningún dos presentes estuvo de acordo co auditorio, e agora me extraña que estén tan preocupados por el, porque ningún estuvo de acordo con ese auditorio. Auditorio Escola de Música, quero recordarlles. É certo que o auditorio sale con 4.300.000 euros, ahora mesmo podemos estar rematando o auditorio por 4.800.000 euros, estou falando de execución de obra, ten unha redacción do proxecto que se foi a 40 e pico mil euros, ten uns gastos de dirección, execución de obra, de coordinación de seguridade de luz, como teñen todas as obras, que creo que anda en torno a outros 75.000 euros. Sumando todo, podemos andar en torno aos 5 millóns de euros. 5 millóns de euros para un auditorio que cando rematemos vai a ser chave en man, que vamos a poder abrir ao día seguinte. Me permiten outro exemplo, auditorio de Ribeira, 4 millóns de euros, 4. E resulta que me entero outro día que é o edificio, que por dentro vai estar baleiro, que unha vez rematado ese auditorio, o Concello de Ribeira vai ter que sacar outra partida para dotar de mobiliario e de cuestións técnicas o auditorio para poder abrilo. O noso é chave en man, iluminación, son, butacas, mobiliario, todo. A Escola de Música tamén. E ademais, coa modificación que fixemos, o baixo cuberta. Pero que eu xa sei que é difícil que podan ao mellor entendelo, ou ao mellor non queren entendelo. O problema e o espacio de auditorio non é solamente o auditorio, nós estamos adicando cartos, e xa lles adianto, para que non haya sorpresa, para ser transparentes. As actuacións no Monte da Vila van a ser máis das que estamos programando a día de hoxe, porque unha vez feito unha instalación, un inmoble desas características no Monte da Vila, o que pretende este goberno é urbanizar e desenvolver toda esa zona. Por eso, agora, en esta partida estamos falando do terreno máis ao sur, que dá mesmo a rúa, que nos vai a poder mellorar a accesibilidade, pero non esgotamos a posibilidade de que, se chegamos a acordo cos veciños, comprar todo o monte que está alrededor do auditorio. E eses, perdonen vostedes, que me vou adiantar, cometerán vostedes un error se vinculan ao custe do auditorio. Porque aí vamos a intentar facer outro tipo de usos dese espacio.
E, lóxicamente, vamos a ver se somos capaces o ano que ven de mellorar o acceso ao Monte da Vila, asfaltando todo o vial que sube ao Monte da Vila, porque a día de hoxe está a Casa da Cultura, ou está o Instituto, está o Centro de Salud, está o campo de fútbol, o pabellón novo, e tamén vai estar o auditorio. E comprenderán que é lóxico pola nosa parte intentar mellorar eso, asfaltando e dotando de aceras. Que me din que eses costes tamén van a estar vinculados ao auditorio. Bueno, pois tamén poden dicir que calquer acción que fagamos no Concello do Grove vai estar vinculado ao auditorio, porque sempre todo pode vincularse e se se quere ten unha explicación. Pero é que o proxecto que nós temos para aquele espacio é moito máis alá do auditorio. Lóxicamente, iso é un catalizador, porque o auditorio, a Escola de Música, vai a provocar que, por suposto, ese espacio que este cambiando, se este transformando. E temos que acompañar esa transformación. Nós aí o que queremos facer é un espacio amplio, urbano, de lecer, de ocio e deportivo. E como comprenderán, o vial de acceso que temos, as beirarrúas que temos, o monte ao redor que temos, cheo de eucalitos, non é o espacio que nós buscamos. Polo tanto, o auditorio é unha das primeiras fases, pero xa adianto que se somos capaces de conseguir financiación, iremos a por máis. Iremos a por máis. E trasladaban tamén, o auditorio ten unha data clara de finalización. Mes de decembro deste ano, o auditorio ten que estar inaugurado, ten que estar rematado. Certificación de obra, porque é o plazo que temos para cubrir a subvención da Diputación de Pontevedra, que lles quero lembrar que son 2 millóns de euros, 1,5 millón polo plan de reequilibrio e casi 500.000 euros por diferentes plan concellos. Polo tanto, de toda esta obra que están falando, a Diputación de Pontevedra está a financiar máis dun 40% da mesma. Así que non son todos os fondos municipales e a colaboración que estamos tendo da Diputación. Lamentablemente, como pasa en Marín, como pasa en Ribeira, non estamos tendo a axuda da Xunta de Galicia, mas quixéramos. Pero, desde logo, queremos cubrir unha das demandas máis importantes deste Concello, como é o espacio cultural do auditorio. E, por suposto, que é un proxecto de envergadura. Eu creo que todos os veciños e veciñas do Grove saben, e sei que agora critican, que parece moi exagerado, moi grande, pero é o proxecto que presentamos á sociedade fai 4 anos e que estamos poñendo en marcha para levar adiante, e eu estou convencido que vai a transformar todo ese espacio. Por certo, que ninguén se faga ilusións. O Entroido do Grove e o Festival de Comparsas do Concello do Grove vai seguir celebrándose no pabellón de deportes. Vamos, quen teña dudas deso non coñece o Festival de Comparsas do Grove. O Festival de Comparsas do Grove, entre participantes e público, mete 1.400, 1.500 personas dentro. Ni o auditorio do Mar de Vigo. Bueno, o auditorio do Mar de Vigo sí, porque creo que son 1.700. Pero fora deso, na provincia de Pontevedra, ningún outro auditorio que eu sepa. Estamos a falar de Villa García, creo que son 800, 900. E o de Mar de Vigo creo que é o máis grande, bueno, non sei o de a Fundación Abanca en Pontevedra, pero creo que, vamos, o beneficio da duda, 3 auditorios, 3 en Pontevedra, en grandes cidades acollerían o Festival de Comparsas do Grove, de xeito que olvídense, o Festival de Comparsas do Grove non vai a ser no auditorio. Por certo, creo que polo menos este goberno todos tiñamos claro desde o minuto cero que o auditorio está para outras cousas, non para o Festival de Comparsas, que iso tamén vai a ser o importante. En calquer caso, a proposta é esta, é un único expediente e é o que vamos a votar. Se lles gusta votar isto ou lles molesta, pois o sinto moito, pero o que vamos a votar unha modificación de crédito de 1.338.760 euros que sacamos do centro de día e de Vial das Bouzas e os destinos a donde o acabamos de establecer. A mí non me sorprende, non me sorprende para nada que a oposición este en contra, non apoie, discuta, poña en cuestión incluso a compra do Colexio das Monxas. Pero, desde logo, este goberno fai no convencemento do que propoñemos é moi positivo para os veciños e veciñas do Grove, que ao fin e ao cabo é polo que traballamos e polo que estamos aquí os 10 homes e mulleres que conformamos este goberno.
O que sí me sorprende a veces é a argumentación de por que votan en contra, e ás veces, sinceramente, tan rebuscada é que perde toda a capacidade de argumento, porque, sinceramente, non se sostén. E, home, en fin, pero ás veces ir sempre o no polo no en política non é nada positivo, nada positivo. En calquer caso, queda claro que vostedes, porque así sale das propias intervencións, cuestionan seriamente a compra do Colexio das Monxas e ademais incluso nos queren poñer en contra como malos dicindo que renunciamos a facer un centro de día, cando que vamos a facer é ampliar a oferta en asuntos sociales deste Concello do Grove. Abrimos outro turno de intervencións e despois procedemos a votar este punto. Señor Otero. Ben, creo que en ningún momento, creo que antes o dixen claro, que estábamos de acordo na compra do centro da escola das Monxas, porque era necesario, porque ese edificio non se podía perder. Tamén dixen que se se mirara a posibilidad de abaratar ese custo, ustedes acaban de decir que non, que se considerou que era o precio xusto e que se facía. Puxo como exemplo o sucedido co edificio da Lonxa, pois esa era a cuestión, que existan terreos que eran municipais, igual se revertía automáticamente para o Concello, pero bueno, vostede fixo o xusto precio que considerou, que lle marcaron, e xa non buscou forma de abaratar ese precio. Xa lle dixemos, non cometemos os erros do pasado. Temos de aprobado modificacións de crédito cos ollos pechados, pois naquele momento cometíamos ese erro, confiábamos, e ao final non era nada do que se prometía ou do que no que firmábamos ou do que fechábamos, do que votábamos nós, non? Agora mesmo non sabemos que acordos, de que maneira se chegou a eses acordos, cando pudo haber tido unha reunión cos voceiros da oposición, explicarnos por mira, cheguei a este acordo desta maneira, dixo por riba ahora mismo, pero non é clarificatorio. Non sabemos, nin creo que vostedes saben o que vai facer ali, porque está dando múltiples opcións, creo que acabarán salindo as sillas e as mesas polas ventás, con tantas cousas que van a meter ali dentro. Non sabemos que obras de reforma, 170 e algo mil euros que se van a dedicar, 178.000 euros a reformas, non sabemos que tipo de reformas se van a facer, o sea, estamos destinando os cartos para algo que non sabemos que van a facer, o sea, non nos pode pedir un voto para algo que non saben nin o que, o sea, nin nos explican o que vai a ser, non? O sea, ten a maioría absoluta, é legítima, se non tivera seguramente petaría na porta de calquera de nós para calala, pero tamén podía facelo igual, ten unha maioría absoluta, pode ser máis humilde e intentar chegar a acordos co resto da oposición. Teñolle falado que compañeiros seus como da Illa suele facelo co resto da oposición, vostede dirixe de outra maneira. Esquerda Unida trouxe unha proposta aquí hai anos para facer un estudio, unha evaluación das necesidades da veciñanza para acceder a un centro de día, cantos irán usuarios potenciais, e facer unha evaluación da necesidade que tiña o centro de día aquí. Non se fixo nunca ese estudio e seguiuse falando que o centro de día era necesario neste Concello. Esquerda Unida sempre estivo a favor deste centro de día, votou fixo esa proposta a pleno cando estábamos no cuatripartito e incluso estando na oposición nese último ano que nos salimos forzamos esos 300.000 euros máis para sumar eses 900 finais. Non sei, o 27 de agosto dixo vostede que tamén comezarían aí vellos tempos, non sei, a día de hoxe en setembro que comezaban vellos tempos a funcionar xa na Escola das Monxas, así sale no vídeo, a día de hoxe non están, nin está comprado o edificio, polo que estou vendo. Pero o que é máis curioso é que o 15 de maio do 2019, na Casa da Cultura, alguén dixo: alguén dubida que o Grove vai ter centro de día neste mandato? Que entraba? Eu fixen así porque dubidaba, e hoxe acaba de corroborar, este foi vostede quen fixo esa afirmación, e hoxe acaba de confirmar que non vai haber centro de día neste Concello, porque destina os cartos que estaban guardados para ese centro de día a outra cousa que non vai ser un centro de día. Nós estamos de acordo coa compra, estamos de acordo co resto das obras, estamos de acordo, non sabemos que se vai facer con eles, non vimos proxectos, non vamos a apoiar ese tipo de cousas, e non vamos a quitar 600.000 euros do centro de día para facer algo que non é un centro de día. Se trouxera outro tipo de partida para a compra,
igual votábamos a favor, igual, porque depende tamén como chegara esa proposta e de que maneira nos la propuxera. Nada máis, non vamos a apoiar esta proposta. Gracias, señor Outeiro. Sí, en primeiro lugar, quería nomear que grupos políticos acusou vostede de que non estaban de acordo con que o Grove tuviera centro de día. Creo que non inclui... Non, estou falando do centro de día. Dixo que había grupos políticos aquí que estaban en contra do centro de día. Quenes son eses grupos políticos? O Partido Popular votou daquela e o propio alcalde anterior dixo que non confiaba no centro de día porque o Grove non podía soportar un centro de día. Foi o que votou abaixo o plan especial de infraestructuras para facer o centro de día. Foi a primeira decisión plenaria que tomaron no 2011 co tripartito anterior. Ben, entonces vostede perdeuse o episodio de Coco, onde un solo grupo político é singular, non é plural. Vale? Por lo tanto, non minta no pleno. Non minta o pleno. Un solo é un grupo político, non grupos políticos. Vale? Con respecto a que vostede xa votaban fora e que xa o Grove non necesita centro de día, según vostede, cantos usuarios en Portonovo hai que sean do Grove? Cantos usuarios potenciais non van a Portonovo, unha, polo prezo, e dúas, pola necesidade tamén de ter transporte? E, ademais, cantos usuarios potenciais vai haber daqui a dentro duns anos cando a poboación do Grove cada vez sexa máis bella? Están feitos estudios, como recordou antes o concelleiro de Esquerda Unida? Por que vostede toma unha decisión tan trascendental sin apoiarse en informes técnicos, en informes do concelleiro de Saúde, que polo menos que faga algo, que faga unha cousa desas, ou en outro tipo de... non sei, o señor Santiago sempre se ri que falo eu, non sei se ten algún problema, algún problema comigo, vostede, porque me parece que ou ten incontinencia nos músculos faciais ou ten falta de educación, nada máis. Pois, o que dicía, o BNG fixera incluso proxectos de centro de día e como é ben certo, aquí, cando a primeira decisión que tomou o triste tripartito do Partido Popular con Esquerda Unida, perdón, con a MECA e co Partido Galeguista foi eso, foi laminar a posibilidade de centro de día para o Grove. E tamén é certo que había unha partida orzamentaria para facer un novo centro de saúde para o Grove que se esfumou e ite por ite parece que é o centro de saúde do que xa disfruta Marín, que esa partida foi pasada por Partido Popular para Marín, aducindo que o Grove non tiña terreos edificables a disposición da Xunta. Ainda que vostede diga aquí que os terreos están desde cano, desde o 2002. Pois non é iso o parecer da Xunta de Consello de Sanidade. E vostede fala aquí de que outros terreos que se ofreceron ao Concello, pois falou de 2.900.000 euros por un terreo de non sei onde, e digo eu, que pasa, que para ese sitio non se pode facer tamén unha tasación? A tasación só vale para as monxas, para rebaixarlle, e que xa que apareceu Robin Hood, vostede foi capaz de rebaixarlle cartos ás monxiñas? Foi capaz de facerlle eso? A verdade é que vostede non é moi caritativo. Ademais, sabendo que os cartos non saen do seu bolsillo. E que me diga que costaba máis e que lle baixou o precio, pois a verdade é que non me parece moi de recibo, xa que se quere ser Robin Hood hai que serlo de verdade, non? Pero voulle dicir outros datos. A piscina da Toxa vendeuse por 600.000 euros. Debe ter como 3 veces máis terreo que o das Monxas, e instalacións en construcción e canchas deportivas, etc., pois bastante máis grande que eso. E tamén recordarlle que a empresa Marsac, Alfageme, tamén se vendeu por 600.000 euros. E ali debe haber como, non sei, 4 veces ou 5 veces o terreo das Monxas,
con unha nave grande que podría readaptarse, ou o terreo é suficiente para ter moitas instalacións municipais ali. E, ademais, fala vostede que a calificación urbanística é de equipamento público. Por lo tanto, quen se podría interesar en comprar eso, esa oportunidade tan rápida? Quen se podría interesar en comprar un terreo que só sirve para equipamento público? Había algunha competencia de algúns compradores que estaban aí? Eu creo que non. Eu creo que vostede, pois, xa digo, cando está en campaña di unhas cousas e despois o mandato o leva por diante e aparecen esas cousas. Vostede reafirmara que en campaña no mandato anterior nunca lle pasara pola cabeza o tema do auditorio, que tiña outras prioridades, sin embargo, pois se tirou a piscina do auditorio. En este mandato, pois parece que desde decembro anda co tema eso das monxas, que xa digo, no fondo, pois claro que todo o Grove aprecia que é positivo que o Concello adquira edificios e equipamentos, pois claro que sí. O asunto é como se fai e a que precio se fai. E a que se vai destinar. E a que se vai destinar. Porque eu mirando un pouco as normas, me parece que ese edificio, por pouco ou algo que se faga del, vai quedar fora de ordenación. Porque a calificación urbanística que ten, pois, o mellor non corresponde co edificado. Por lo tanto, sabe vostede eso, que a mellor ten problemas de ampliación ou de calquera obra de reforma que se exceda en algo, pois o mellor incurren en saírse da normativa urbanística. E falou de auditorio que eran 5 millóns de pesetas, perdón, 5 millóns de euros chamemán co baixo cuberta. Que eso, podenos aclarar o baixo cuberta? É que eu preguntaron outro día se o auditorio do Grove iba a ter palcos ou anfiteatros e dixenlle que efectivamente, pois como había modificacións todos os días, pois dixen, pois a mellor agora mesmo non ten, pero a mellor para a semana xa ten. Entón, como vostede agora falou dun baixo cuberta, quixera saber se iso vai ser un palco ou un anfiteatro ou así, ou algo para o auditorio, porque, máis que nada, pois se aumenta un pouco a cabida do público, pois por mellor aínda. Así que tampouco nos aclarou moito o tema da Alexandre Bóveda, se xa negociou cos propietarios dos terreos que están entre Rosalía Castro e as edificacións ali onde está aquela cafetería máis o estanco. E que decirlle, para a nosa prioridade de conexión do Monte da Vila, cando estábamos en contra da obra das Bouzas, é a conexión con Xoán 23. A conexión con Xoán 23 ten que ser unha prioridade non deste goberno, de calquer goberno que este aquí pois neste Concello. A principal prioridade é darlle saída a toda esa zona hacia Xoán 23. Pero bueno, eu xa sei que vostede, como xa sabe que é un incapaz, xa nin o intenta. Vale? Porque se ten que xuntar a máis de 2 ou 3 veciños para convencelos de algo, pois como vemos que é imposible que convenza a ninguén, pois me parece que xa non o vai a intentar. Por lo tanto, xa digo, exposición vostede bastante triste e bastante pouco convincente, por lo tanto non nos vai facer cambiar o sentido do voto, nada máis. Moitas gracias, señora Castro. Sí, bueno, pois como o 60% da miña intervención anterior vostede pasou falando coa concelleira que ten o seu carón, pois eu volvo a repetir a mesma pregunta, a ver se desta me vai a contestar, que lle preguntaba sobre o tema da reforma do xardín ou parque infantil, que nos aclare en que zona é de San Vicente. E por outro lado, bueno, eso que o Partido Popular non estaba a favor do centro de día, nin normal é o ninguneo que nos falla toda a oposición, señor Cacabelos, porque podía facer de outro xeito as cousas, podía informarnos, hai que decir que xa non me lembro cando foi a última vez que nos reuniu vostede para falarnos de algún proxecto deste tipo, como os que hoxe se presentan aquí, dos que nos vimos enterando a través dunha moción de urxencia. E bueno, é unha pena que a oposición se teña que enterar dos proxectos que van a levar vostedes pois, pola prensa. Creo que o respeto institucional que nos debe vostedes a nós pois debería telo un pouquiño máis en conta e sobre todo pois falarnos e informarnos destas cuestións, en que teña
a maioría absoluta e xa se sabe que as decisións que tomen vostedes van a misa, pois bueno, que menos que quedar ben polo menos co resto dos grupos da oposición, que ao fin e ao cabo tamén representamos unha parte dos veciños que nos votaron, non? E a ver si me responde vostede a esa pregunta e nada máis, moitas gracias. Sí, pois é certo que se me pasou. Vamos facer un xardín en San Vicente, que é o xardín que se desfixo agora na zona onde se cambiou toda a tubaxe, a que vai a conectar con Juan Casio, vos digo máis, A que está diante da Casa do Concelleiro. aquela zona verde que se destrozou agora coas obras, e o que vamos a facer é desfacela. Non é o jardín diante do concelleiro da casa, está ali, pero desde logo é o xardín. Por certo, no, si, parque infantil é terra de Porto e o Corgo, e ali é zona xardinada que había e que se destrozou por parte das obras e que hai que repoñer. Nada, moi brevemente, miren, é que non hai máis sordo que o que non quere ouvir. Que queren, a ver, que queren? Sacar ao xe titular de que este goberno abandona a construción do centro de día. Sí, ese é o titular que queren. Ese é o titular que queren. Ese é o titular que queren. Pero mira, eu voulle dar outro titular á prensa. O Concello do Grove amplía a oferta de servicios sociales máis que a propia construción do centro de día. Outro titular. Porque se de titulares falamos, lle podo dicir que temos moitos máis. E lles digo que non escoitan por qué. Porque lle estou dicindo que o Colexio das Monxas pode albergar, pode acoller un espacio para dar o servicio que daría o centro de día. Díxeno na miña primeira intervención, volvo a repetilo agora. Pero que dá máis. Non son conscientes do que é o Colexio das Monxas. Os metros cadrados edificados que ten, a cantidade de salas e de espacios que ten de aproveitamento. Por iso xustifica a compra. Poderíase xustificar, o que pasa que na administración pública é moi difícil, e non quero que me escoiten o secretario e a interventora, pero se podría xustificar por unha cuestión histórica e de sentimento colectivo, é dicir, é un edificio que ten que pasar a formar parte do patrimonio municipal. Solamente por iso xa se justificaría a compra das Monxas. Miren o que lles digo. Pero, ademais, é que se justifica perfectamente pola cantidade de posibilidades que nos vai a dar. Donde íbamos a facer antes un centro de día, agora vamos a ter a posibilidade de facer un espacio para acoller as persoas demandantes de un centro de día, e vamos a poder acoller a xentes que faga actividades, a xentes de conciliación social, laboral e familiar, con necesidades para utilizar ese espacio, e incluso a versatilidade, a flexibilidade do propio espacio nos vai a permitir facer actividades de conciliación para rapaces, nos vai a permitir facer actividades que hoxe en día se están facendo nos pabellóns, ximnasia para persoas de terceira idade, estáse facendo no pabellón de deportes do Monte da Vila, un espacio moi grande, moi amplio, que non é o máis axeitado para facer ese tipo de actividades no inverno, pois o Colexio das Monxas ten espacio para albergar en usos, en espacios diferentes á mesma vez. E iso é o que non acaban de entender ou comprender. Agora, o resumeu moi ben o señor Otero, voceiro de Esquerda Unida, é que non lle explicamos moi ben, pero incluso así, igual nin eso votaban a favor. É que non van a votar a favor de comprar o Colexio das Monxas como nunca votaron a favor de pedir o crédito para a construción do auditorio. E agora van a reclamar o auditorio. Pero é que nunca votaron a favor. É que nunca votan a favor de cando falamos do povo. E ao final, de verdade, eu son, bueno, me coñecen unha persona vehemente, pero cando falo das cousas que estou convencido, máis vehemente ainda por riba. E se buscaban un titular, agora voulle dar outro. A oposición do Grove sempre en contra dos veciños e as veciñas do Grove. Sempre. Votaron en contra do auditorio, votaron en contra do Pexón e votan en contra ahora do Colexio das Monxas. Lles vale ese titular? Porque creo que é máis descriptivo da realidade política desta vila. É que é lamentable. É lamentable.
porque casi era mellor que non dera ningún argumento, votar, absterse, votar en contra e xa está. Pero que están dando aquí, están buscando a cuadratura do círculo. Pois non, o titular é Partido Popular, Esquerda Unida e BNG en contra dos veciños do Grove, en contra do auditorio, en contra do Pexón e en contra do Colexio das Monxas, en contra de reparar a subida de Meloxo, en contra de mellorar os accesos e a humanización do Concello do Grove. Ese é o titular que espero que todos os veciños e veciñas nos escoitan saquen, porque se están buscando eso, o Concello do Grove, este goberno non elimina o centro de día. Estamos dicindo que trasladamos os usos do centro de día que había que facer de novo a un edificio que nos ofrece todas as oportunidades, todas, por 1.030.000. Señor Outeiro, por favor, me quere comparar unha piscina co Colexio das Monxas, pero de verdad que ten esa capacidade, pero de verdad que vostede non se asombra a sí mismo cando fala, ou que non se escoita. Me quere decir que 700.000 euros do Beach Club o quere comparar con 1.030.000 das Monxas e da posibilidade do Colexio das Monxas. Pois eu vou dicir en términos urbanísticos: Monxas barato, Beach Club caro. O entendeu? Clarísimo. Pero de verdad que me está comparando eso. E xa non me acordo, miren vostede, que me pareceu tan duro que dixo, tan fora de lugar, tan pouco informado, que hasta non me acordo outro exemplo que nos puxo. Miren ti. Pois mira, porque é que ten tanta falta de argumento, tanta falta de posición e de información, que vostede ven aquí e di calquer cousa, porque o micrófono aguanta todo. Pero de verdad que me está comparando, de verdad que me está comparando que o Beach Club por 700.000 euros que o compraron, máis a reforma de outros 700.000 que tuveron que facer, en total foron 1,5 millón de euros para poñer en marcha o Beach Club. Me quere vostede comparar que eso foi barato respecto ao Colexio das Monxas, que mañán podemos abrir por 1,030.000 euros. Pero, por favor, home, seamos máis serios, que estamos a falar de política, de cartos públicos e da Vila do Grove. Por favor, por favor. E de repente pois un espacio recreativo e mo compara co edificio das Monxas. Aquí, hoxe acaba de quedar claro, non apoian a compra do Colexio das Monxas, non están de acordo. Pois vale, e xa lles digo, lles debería de valer, pois non, home, non. Ao final o titular é ese, e ademais podo lle relatar 1000 cousas máis, desdoblamento de Beiramar, o Pexón, a Colexio das Monxas, o auditorio, en nada estuveron de acordo, nunca estuveron de acordo con nada, nunca. Por sorte aí temos as decisións políticas, por sorte aí temos as actas plenarias, por sorte, porque ao final o bo de todo isto é que cando volvan a haber eleccións municipales, os partidos políticos aquí representados vamos a poder dar explicacións e argumentar, e nós vamos a argumentar unhas cousas e vostedes van a argumentar cero. Que fixeron en 4 anos? Opoñernos a todo, como boa oposición, a todo. E unha precisión, orzamentos nos votaron, Pexón nos votaron, dígame se me estou equivocando en algo, Auditorio non votaron a favor do crédito, senón non se podía... Si, estamos de acordo, pero dos cartos non. Claro, como temos a capacidade de facer maxia, pois eso, a varita, e facemos así, e falo de vostedes, non deste goberno. BNG, Esquerda Unida e PP, facemos así, auditorio, señores. Pero aquí os tontos do goberno están a estar cartos. Porque miren vostedes que son tan rudimentarios que non saben facer cousas sin cartos. Miren que malos son. Por favor, home. E unha precisión, é certo que me equivoquei, dixen baixo cuberta, non, é cuberta transitable. É dicir, o auditorio, a escola de música, ten hasta 4 espacios. O auditorio, a escola de música, a parte exterior, que vai a ser unha zona de recreo, e a cuberta transitable, onde vai a ser unha zona de lecer e de ocio, onde incluso van a poder facer concertos ou outro tipo de actividades, deportes e actividades deportivas máis enxelas, ou poñer un parque infantil.
Por eso lles digo que non acaban de entender o proxecto, por eso é tan fácil criticalo. O proxecto do auditorio no Monte da Vila ao final o que trata é de urbanizar todo o espacio do Monte da Vila, urbanizalo, vinculado a deportes, cultura, ocio, música, educación, formación, como é o instituto. Eso é o Monte da Vila. Por suposto que o gran proxecto é o auditorio. E se non fixéramos aí o auditorio, posiblemente moitas das cousas que queremos facer non as faríamos. Pero xa de facelo, somos os primeiros que temos claro que hai que facer máis cousas aí. E ademais, que últimamente, sempre que ten vostede oportunidade, señor Outeiro fala que estaba revisando o PEXON, os desenvolvementos urbanísticos, preocúpese de informarse ben. Este goberno temos moi claro que a gran infraestructura que necesita esta vila é a conexión Monte da Vila Xoán 23. Pero se informara un pouco e non falara tan gratuitamente, sabería que dificilmente ese viaje clarísimamente, vamos. Eso é o que vai a transformar a mobilidade do espacio público e o espacio do Concello do Grove. En definitiva, eu lamento que perdan novamente, esgoten unha oportunidade importante de poñerse a favor dos veciños e das veciñas do Grove. Unha máis, a oposición volve, e hoxe quedou claramente, a votar en contra da decisión do Colexio das Monxas. Ese é o titular que hoxe van a sacar en conclusión os veciños e as veciñas. Así o fixeron co Pexón, así fixeron co auditorio e así fan coa maioría de proxectos que van transformando o Concello do Grove, a Vila do Grove desde os últimos anos. En definitiva, nunca están de acordo con nada. Que a calificación urbanística do Colexio das Monxas, lóxicamente, é unha dotación de infraestructuras. Vale, pode ser pública ou privada, que antes dixen pública ou privada, dotación de infraestructuras. Lóxicamente, o valor que ese solar tería si fora edificable para outros usos, que, por certo, ten uso residencial. O Colexio das Monxas, dende a verxa de entrada hasta 16 metros de fondo, é totalmente edificable baixo máis 3 e baixo cuberta. Pero, se realmente pudera ter uso hotelero, uso residencial ou calquer tipo de outro uso, cos metros cuadrados que hai, que estamos a falar de máis de 2.300 metros cuadrados en pleno centro do Grove, lle podo garantir que o valor se como mínimo duplicaría. E non estaríamos a falar de 1.030.000 euros. Estaríamos falando de moito máis. Por certo, o BNG, como vostedes presumen, porque cando falan do BNG falan da acción en Galicia, Pontevedra acorda con metros útiles, máis de 1.500 metros útiles, e lle parece caro. Como... Non cree que o convento de Santa Clara en Pontevedra non vale como 3 veces máis que o da Monxa? No, para nada. É que, a ver, en calquer caso, señor Outeiro, a pregunta que lle fago, se é tan caro, vostede canto pagaría polo Colexio das Monxas? Canto pagaría? Xa que vexo que é experto. O que se acordara unha boa tasación, descontando o terreo que xa era municipal, e mirando que é un edificio que creo que está en fora de ordenación. Sabe vostede se está en fora de ordenación ou en ordenación? Creo que está en fora de ordenación. Señor Outeiro, Saberá vostede mellor que a min. É que Por tanto, como non sei, efectivamente, a calificación urbanística que ten vostede moito máis datos que a min, pois eu non podo dar un prezo. Eu non son non me dedico á industria inmobiliaria. Por lo tanto, aquí no Grove hai moitísimas e podrán asesorar mellor. Señor Outeiro, entón, vostede mesmo se acaba de descubrir. Non pode calificar a compra das Monxas como cara se non ten nin idea, como acaba de non acaba de recoñecer. Lle quero decir que a tasación está feita por un profesional, ou é que como lle cederon un terreno, agora vou non a regalar a quen eu considere? No. Se a mí me ceden un terreno...
Sí, e no momento que vostede ten registrado no registro da propiedade todos eses terrenos, ese inmoble, vostede pon precio. E nós, como marca a lei, pedimos unha tasación feita por un perito, asumida e asimilada pola Oficina Técnica Municipal, presentado por registro, e é unha tasación que está aí e que valorou ese precio de mercado. O que vostede dixo que faría, eso xa o fixemos nós antes. Pero por que hai que descontar? Porque o diga vostede. Bueno, venga, me está demostrado que non ten nin idea de que vai isto. Non ten nin idea de que vai isto. Por favor, home. Que non se pode ser tan demagogo. É que, sinceramente, estas cousas é que, de verdad, é que dan a mostra de que vostede non está preparado para estar aquí sentado concelleiro. Ou sí, para estar preparado na oposición. Pero, por favor, porque vostede veña aquí e agora que quere? Pensar que os veciños lle vai dicir moi ben Eladio, e que había que descontar o coste. E cal era o coste de aquel tempo do suelo, do ano 49? Pero de verdad que me quere vostede argumentar aquí isto? Pero de verdad que me está dicindo eso? Señor Outeiro, por favor, seriedad. A próxima vez, cando quera debatir así, trae unha tasación. Por mire, eu falín con uns técnicos, o BNG falamos con 5 técnicos, e din que o Colexio das Monxas é que non lo tiñan que regalar. E entonces, con esa información, asinada por técnicos, con datos obxectivos, igual lle podemos facer caso. Ahora que me veña, o ano 49, 75 anos despois, que aquí hai que descontar o valor de suelo. Que valor do suelo? O actual, o do 49, o de que? Pero a ver, por que? Pero por que? Porque o di vostede. Porque se lle acaba de ocurrir, e queda ben para a prensa, e queda ben para os veciños. Pero de verdad que é verdad isto. Por favor, home. Por favor. Que increíble. Non se pode vir aquí a un pleno a dicir as cousas así. Hai que ser un pouco máis serio. E vai vostede aquí a discutir a tasación dun técnico, dun perito, colexiado. Home, por favor, home. Máis seriedade, señor Outeiro. Desde logo. Pasamos a votar a moción de urxencia, o expediente 2940/2021, proposta da alcaldía, expediente modificación orzamentaria, crédito extraordinario financiado con baixas por anulación e modificación do anexo de inversións. Votos a favor, abstencións, en contra, queda aprobado por maioría. Pasamos ao seguinte punto, rogos e preguntas. Pídolle aos compañeiros que queran trasladar rogos e preguntas que soliciten a palabra e se o fagan, e aos compañeiros de goberno que tomen nota por se consideran necesario e oportuno poder contestar algunhas das cuestións plantexadas. Señora Castro. Sí, transmitirlle unha serie de queixas que vimos recibindo da zona dos Coupríns. Aparentemente xa non é a primeira vez que pasa, se colan autobuses por aí, debe ser que veñen seguindo o GPS e chegan ao fundo e atascan, claro. Entón, a posibilidade de que na entrada poidan colocar algunha sinal ou algo así que poñan prohibido o acceso tanto ás autocaravanas, que xa teñen o mesmo problema nesa zona, como tamén pois os autobuses, porque outro día, polo visto, se montou a de San Quintín aí nesa zona. E aproveitar tamén que dicen que, bueno, que é unha zona un pouco abandonada no que é o tema das basuras, porque ao fin e ao cabo, pois, é certo que, bueno, en xeral, podría decir que na zona de San Vicente hai certos días nos que non sei como teñen organizada a ronda de recollida, pero hai certas, non falo nas estradas principais, pero sí que nos camiños por aí na zona de San Vicente, pois hai contenedores que botan días co lixo a botar por fora. E bueno, en principio sería eso nada máis. Moi ben, moitas gracias, señor Outeiro. Ben, no pleno de marzo, despois reiterado en abril e en xullo, falei do problema do camiño escolar seguro da zona de Conchases, teño que dirigirme dos concelleiros. Falouse no pleno de abril que
que se, o de marzo, non me acordo xa en Caldor 2, que se iba a facer un desvío dos peóns, digamos, a outra beira rúa, intentando impedir un pouco o paso por esa zona estreita entre o edificio e os colectores, mentre non se resolva a problemática do edificio no xulgado. En xullo dixen a ver se pode ser antes de setembro de que comece o cole, sí, pero estamos rematou setembro e o cole xa comezou e os rapaces siguen transitando polo mesma zona, con o mesmo perigo, e non se fixo nada. Entón pediríamos que por favor se faga algo para solucionar eso dunha vez. Despois, o 25 de agosto, vimos na prensa anunciado colocados na Castelao unha serie de cubos sobre a obra de Godai. Chócame que 15 días antes fixerase unha inauguración dunha exposición do Faro de Vigo, onde non se nos convidara. Fixemos fincapé desa cuestión aquí no pleno. O 25 de agosto faise ese, dende que non se fixo unha inauguración de recoñecemento, o sea, unha inauguración desa exposición que recoñece a unha persoa das máis importantes da cultura do Grove, nin se fai recoñecemento, digamos, a autora desa obra que tuvo o seu traballo para realizala, e a cal, pues, a verdad que un gran traballo. Entón, me gustaría saber por que non se fixo ese tipo de inauguración e recoñecemento cando se suele facer para todo este tipo de actos, non? Despois, gustaríanos saber en que estado está, se atopa a ordenanza de patinetes que dixéramos que se fixera, que xa existe unha orden, digamos, de tráfico, pero que hai que adaptala a niveles municipais. Hai 2 anos que comentei isto e seguimos sin ter noticias sobre o asunto. Por outro lado, con fin, creo que sufrimos todos na saída digamos, dos cabalillos ou da rotonda, a visibilidade tens que botarte fora da beira rúa para poder ver os vehículos que veñen digamos, do Corvo. E é verdade que se fai perigoso porque tens que botarte en riba xa da carretera. Entonces tuve momentos de que case me leva por diante un vehículo. Entón, non sei se retrasar un pouquiño máis ese aparcamento para que teñas visibilidade no momento que chegas á liña, pero unha solución fai falta para que non se produzcan accidentes. Na salida dos vehículos, digamos, para coller para o Corvo ou para a Toxa, non? Depois queríamos saber se se está traballando nunha programación para o Nadal, porque temos entendido que está esgotado o orzamento de cultura, entón gustaríamos saber se hai se está traballando nesa programación de Nadal que vai a pasar, se vai haber luces, se non vai haber luces, se vai haber, digamos, cabalgatas, ese tipo de cuestións que tanto anelan os nenos. Entón, senón que se comeza a traballar en algo adaptado ao COVID ou sen COVID, ou buscar calquera das opcións que sea viable. Agardo que sexa certo tamén que se está traballando na programación do Entroido. Era outra das preguntas que íbamos a facer, se se estaba traballando nesa cuestión. Vostede dixo que sí, esperemos que sexa certo. Gustaríanos saber onde está a concelleira, como habitualmente, cando se vai convocar a Mesa da Cultura e Patrimonio. Se non pode facerse cargo da mesma, pois que delegue noutra persoa que si queira facer fronte desa mesa, pero creo que xa hai tempo que se falou da mesma. Tivemos unha pequena reunión para ver como se adaptaba e non volvemos a saber nada máis. Despois gustaríanos saber que foi o que provocou o cambio para abrir xa a axencia de lectura, se é que se contratou xa esa persoa que estaba na bolsa de emprego, digamos, supostamente non había persoal, cal foi a solución que se lle dou para que o 25 de outubro e non antes abra a Agencia de Lectura de San Vicente. Pediríamos que se volva a existir, ou que se insista, non sei se se fixo algunha vez, xa o temos pedido, a colocación de alumeado público da igrexa de San Vicente ata o Carreiro. A verdad que se fai moi oscura, persoas que viven nas cercanías ou que percorren esa zona de noite, pois realmente non haber luz e teñen medo a accidentes. Entón, creo que xa se pideu varias veces e non se chegou a solucionar.
Queríamos saber tamén que pasa coa obra de Mecos, do Club de Remo Mecos, a obra de adaptación. Pois creo que o retraso xa non é que sea moito, xa é monumental. Creo que están bastante cabreados ali, tanto os membros do club como non sei que pasa para que non siga adiante, non se remate, xa leva tempo. Gostaria de saber se vai a convocar o Consello Local de Deportes para seguir avanzando. Quedábamos naquela xuntanza de volver a facela, a día de hoxe tampouco sabemos nada. Non sei de que maneira pedilo, aquí xa fixen 2 veces por registro, pedino aquí en plenos 50 veces, díxosenos que o día seguinte que nos mandaban os expedientes da Torre de Escuredo, dende xaneiro levo reiteradas veces pedindo eses expedientes, é que xa pedín 2 veces por registro de todo, non dou recibido, entón quería saber que pasa con eso, se me vai a dar ou non. Despois, si... imagino que non, porque xa non quere sentarse con nós para outras cousas, non creo que para isto tampouco, pero o tema da situación que se atopa o centro de saúde, outras vilas están tomando medidas de manifestacións, de outro tipo de actuacións, e aquí parece que salimos con unha pequena declaración na prensa e vía, non? Entón creo que deberíamos sentarnos e ver que forma de presionar ou de facer algo para que melloren a situación do centro de saúde do Grove, que a verdad que é bastante calamitosa. E despois, por último, gustaría, uns meses falou vostede na prensa do modelo turístico, que modelo turístico queríamos no Grove, facía esa pregunta. Non sei se xa o resolveu por vostede solo, porque o Consello Local de Turismo non se convoca, que é onde deberíamos facer ese debate de que modelo turístico queremos para o noso Concello, sea con cuestión de autocaravanas ou con outro tipo de cuestións. Creo que ese órgano pertinente para tomar ese tipo de decisións ou ese debate, levamos tempo sin ter unha xuntanza, entón queríamos saber se xa tomou esa decisión vostede do modelo turístico que queremos. E teño pedido por registro pois o proxecto que presentou aquí, ao cal tampouco nos convidou como oposición, das propostas que vai a facer ou esa subvención que se iba a pedir para o tema turístico. Teño pedido ese proxecto que presentou aí para poder ollalo, que é o que se iba a facer. Pedín un orzamento, digamos, dese proxecto, pois o que se pide, recordo agora mesmo a cifra, era, digamos, a parte que corresponde ao Concello dun proxecto maior, me imagino. E máis quería saber canto lle custa ao Concello a contratación do xestor ese que leva a consultoría, que leva o tema de turismo no lugar dun técnico de turismo como debería ser neste Concello. Entón, me gustaría saber cando se me vai tamén remitir ese tipo de información solicitada por registro xa hai tempo, pois creo que ao día seguinte aos 3 días da presentación do asunto. Nada máis. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, ben, nós tamén temos algúns puntos que xa nos pisaron, entón vamos a irnos aos que non foron anunciados antes. Sí, dirixiuse a min o presidente da Asociación de Autocaravanistas de Galicia, dicíndome, bueno, nunha conversa así no que me informaba de que comentou sobre, nos últimos anos aumentou un 200% o número de autocaravanas e que o perfil dos autocaravanistas clásicos respetuosos, comedidos, que saben moverse, que levan moitos anos en eso, pois agora parece que está sobardado polos novos autocaravanistas que pois non teñen ese perfil e que son moito máis desconsiderados, digamos, coas normativas e co uso das caravanas. Pero que si me insistía por activa e por pasiva que o Concello debería de proporcionar arquetas para as aguas das autocaravanas, porque cada ano a invasión de autocaravanas vai a seguir estando. Non sei se hubo moitas multas este verán agora que empeza a baixar, que siga habendo autocaravanas polo pobo, pero xa non é a presión que había nos meses estivais.
e as autocaravanas que teñen baño e fregadeiro pois producen aguas, e esas aguas acaban verquendo en sitios inapropiados, e como son pois en zonas en montes, en fincas particulares ou en xardíns, ou en arquetas en invernais das pluviais, e eses invernais das pluviais non están pensados para ir para o sistema de depuración, sino que despois chove e esas aguas saen hacia todo sitio, hacia praias, hacia a costa, etc. E entón, como vai ser unha cousa que vai ben para quedar, pois será mellor dar ese servizo, localizar ese punto, ao mellor cun pequeno cobro por parte do Concello para que o servizo pois sea autosustentable, ao mellor falar tamén coa área de servicio de combustible que hai no Grove para colaborar con eles para que lle faciliten ese tipo de deixada das aguas cun precio xusto ou con que non sexa excesivamente caro, porque senón seguirán facendo o que levan facendo, que é botalas en calquera lado. E xa digo, entre as multas que se poden meter e algún tipo de cobro simbólico, pois o mellor se sustentaba esa pequena inversión de facer esas arquetas. Despois, preguntei antes, pero como parece que lle di na tecla correcta e entón xa se puxo aí todo efusivo, non me contestou se o auditorio vai ter palcos e anfiteatros, porque me preguntaron varias persoas e a verdade que lle dixen que eu creo que no proxecto original Soibas hubo unha proliferación de ratas en moitos lugares do Concello. Eu entendo que claro, ao encherse as conducións, pois moitas tuveron que sair por patas, non? Para non perecer afogadas, entón ao mellor pois causaría eso de que estes animais pois estuveran onde non teñen que estar. E quería saber se o Concello tomou alguna medida contra esta proliferación de ratas en certas ruas, en certos puntos. Creo eu, non é parecer que é ligado a eso, ao mellor non é, ao mellor teñen vostedes máis información que a mí. Despois, decirlle que isto, eu tamén son usuario, pero moitos pais me din, e falando co policía local in situ, que pois en Rosalía de Castro hai unha sinal parecido a carga e descarga, pero é para levar e recoller nenos, donde quero recordar que de 8:30 da mañán a 9:30 e de 1:30 da tarde a 2:30 pois non se pode aparcar permanentemente para facer esa entrada recollida e deixar a nenos e nenas, e eso vese que é completamente insuficiente, porque pois en esas horas puntuais, que non deixa de ser uns 15-20 minutos, pois, e sobre todo os días de choiva, pois proliferan os vehículos por encima das aceras e con certo risco, e non sería mal pois facer unha zona tipo azul, con polo menos recomendo unhas 10 plazas, ben, para que en esas 2 horas ao día, que tampouco non é tanto, pois se poida deixar con comodidade e con seguridade os nenos e as nenas. Polo menos na Avenida Rosalía de Castro. Creo que na outro lado, nos Conchases, a situación creo que incluso pode que sea máis caótica, pero, xa digo, a policía local sabe perfectamente o que ocorre aí e pois debería de asesorar e buscarlle unha solución, porque tamén é algo que vai a persistir no tempo e, como lle digo, os días de choiva pois se agudiza moitísimo. Tamén falou antes vostede dunha consecución por deste goberno que é o desdoblamento de doble sentido en Beiramar, e pois nos chega xente pois que ainda está agardando pola beira rúa interior, a parte interior, que vai entre Confín e o edificio Hotel Galicia, que pois presenta moitísimas deficiencias e que non saben por que non se acometeu eso no seu día, porque quedou eso así sin mellorar. E, por último, preguntar, que xa pasou o mes de setembro, isto debía ser o pleno de setembro, e por que non se convocou o Consello Local de Turismo
que se facía sempre en setembro. Xa sei que era máis que nada casi monotemático con respecto ao que iban a facer na Festa do Marisco, pero xa o que iban a facer, quero dicir, que xa presentaban os pratos xa cociñados, o sea que xa non había prácticamente ninguna opción de cambiar nada, e pois creo que efectivamente co tema do Covid en recesión, co tema da Festa Marisco, co Concello pois non está ni se lle espera, e tuvo que unha asociación como Engroves pois tomar o relevo. Coa xornada de Centola, que tamén habería que ver si tamén os Engroves e a Cofradía pois van a intentar relanzalo, a Festa de San Martiño, a programación do Nadal, que tamén xa debe de estar xa máis que cerrada. Falouse antes aquí tamén da programación do Entroido e casi da Semana Santa, porque me parece que o próximo Consello Local de Turismo non será xa hasta a primavera. Por lo tanto, creo que hai temas turísticos da Bondo para facer un Consello Local de Turismo e falar un pouco do modelo ese que di vostede, de modelo de desenrolo do Grove, ligado aos servicios, ligado ao turismo, e esas cousas, pois penso que o mellor foro para debatilas e para mellorar as políticas municipais pois é ese órgano municipal que é o Consello Local de Turismo. Nada máis. Moitas gracias, señora Domínguez. Desculpademe, pero teño un problema personal e teño que marchar agora, entón vou a contestar. Creo que a min o tema dos autocaravanistas temos que falar despois da ordenanza, e agora me parece que así abertamente nos vou a tratar de autocaravanistas a maioría, non? Como vostede señalaba, non teñen nada que ver cos autocaravanistas. Agora son furgonetistas e caravanistas sinvergüenzas que causan uns problemas tremendísimos en todo o noso medio ambiente, e ademais moi grave no medio ambiente, nos colectores da basura, e bueno, e resulta que todo eso temos que pagar o resto dos veciños cos nosos impostos. Estamos moi pendientes porque incluso a Consellería de Medio Ambiente e de Conservación da Natureza colocou unhas señais que é igual que as que se colocan para que nas pasarelas non circulen bicicletas nin quads, porque rompen todo, pero colócanse hoxe e ao día seguinte desaparecen ou están tumbadas ou hai que recollelas ao medio da duna. Con respecto ás choivas e a proliferación de ratas, e en concreto dirixíusenos unha familia, esta mañán estaban co tema, temos unha empresa que se encarga deso, tanto da desinfección nas alcantarillas para posibles plagas de ratas, chinches, pulgas ou cucarachas. Pero claro, hai cousas que son bastante imprevisibles. Nos podemos acudir ás alcantarillas, pero certos domicilios que están ao lado en Brañals, ao lado dos ríos, pois evidentemente nós non vamos a poder botar metralla nesas zonas. Sentindo moito, non o que va a alcantarillar moitas... Eu non teño cuantificado eso de momento. Sí, bastantes. E se tuviéramos o doble de personal serían moitísimos máis. Pero os recursos son os que son, o que invirto o Concello do Grove na temporada de verán en limpieza de playas, recollida de basuras, socorristas, reparación de pasarelas, unha barbaridade, e o resto porque pagamos os veciños, non os visitantes. Entonces hai que sentarse e falar e tomar medidas, porque é urxente que outras administracións nos boten unha man, porque isto é inasumible, salen dos impostos de todos nós, pero usámola, é público, son espacios públicos onde pode ir calquera, afortunadamente. Boas noites, disculpen. Vale, máis cuestións? Sí, señora Liñares. Hola, boa noite.
Nada, con respecto ao camiño escolar seguro, simplemente decir que efectivamente tiña que estar feito antes de iniciarse o curso. É certo que durante o verán houbo outras prioridades porque o cole non estaba funcionando e logo quedou como descolgado do calendario, pero porémonos o máis axiña posible a sinalalo correctamente para que os rapaces vayan pola beira rúa que discurre polo tramo dereito dos Conchases e non por donde está o edificio que causa perigo. Sí, e de todas maneiras, bueno, seguimos traballando para ver de buscar unha solución a eses ferros coa propiedade que, bueno, xa lles dixen que xudicialmente estaba un pouco enmarañado ese asunto e entonces, bueno, estamos intentando buscar unha solución. É certo que se intentou buscar unha ubicación distinta para os contenedores, pero é realmente complicado porque, bueno, son contenedores de carga lateral que teñen que estar colocados en un determinado sitio e, bueno, é certo que son bastantes e intentaremos, pois, facer que a outra beira rúa sexa o máis transitable posible para que os rapaces estén máis seguros. E enlazando con isto, tema de aparcadoiros en Rosalía de Castro. É certo que había 2 aparcadoiros para aparcar 5 minutos. Aínda que puxáramos 100, non darían para todos os pais. As cousas, eu creo que máis que poñer aparcadoiros para os pais, o que tentaremos facer coa policía local é un traballo de enseñanza, entre comillas, de como deixar e recoller os nenos. Non podemos deixar os nenos aparcar ás 9 menos cuarto e esperar na fila con eles hasta as 9 porque entonces aparcan 3 e os demais non poden. O sea, ese estaba pensado para aparcamentos de 2 minutos, que ven sendo unha parada, que a policía local está permitindo dende hai moitos anos que se faga en riba do paso de peóns. O sea, chega o coche, baixa o rapaz no paso de peóns que na porta do colexio, entra e van pasando. É certo que se fai certo atasco xusto ás 9 da mañá, pero como todos os pais vamos, digo vamos porque en algún momento eu tamén o fixo, vamos ao mesmo, a mañán non é un problema é ás 2 da tarde, a horario de recollida, porque todos queremos chegar a 10 ou 15 minutos antes e é certo que o problema é moito máis grave en Conchases, moito máis, porque están todos os coches aparcados en riba das beiras rúas. A policía informa durante 2 ou 3 días, mellora o problema, pero bueno, a policía non quere multar a todos os pais que van a buscar os rapaces, pero haberá que seguir facendo un traballo de concienciación de ir andando ao colexio, aínda que teñamos que usar un paraugas e, sobre todo, pois eso, aparcar pola Avenida de Portugal e ir andando. Pois non sei cantos metros son, pero non é un camiño excesivamente longo. A maioría dos rapaces poden ir andando dende a súa casa. É certo é que hai días que chove moito e todos utilizamos o coche, pero son calles de dirección única que non dan para máis e non podemos facer unha provisión de aparcamento para o colexio dende o cole ata onde era o supermercado Honda, para que me entendan, porque entonces sí que provocamos un problema en outros traballos. Entonces, bueno, pero é, claro, pero a única, o sea, funcionaría deixando toda a rúa. Pero non é, a ver, o lógico, non, falárase coa policía local que o miren, pero sigo pensando que é máis un problema de concienciación dos propios pais, de acudir ao centro escolar
7. O mismo problema nos 7 centros educativos do Grove. E dígolle que nos institutos, que tan pequenos non son, igual o problema é máis grave. Entonces, é un problema de concienciación nas familias máis que de aparcadoiros e de reserva de plazas. Pero, bueno, trasladaremos á Policía Local. Moitas gracias. Moitas gracias. Intentarei contestar algunhas das cuestións plantexadas. Recollemos o que nos trasladen con Prins, a vocera do Partido Popular, que certo é que esa zona é bastante conflictiva para o tráfico e é difícil de maniobrar e hai que señalizalo ben. Respecto ás cuestións de cultura, a compañeira de Cultura, como ben saben, é diputada provincial e a xenda da propia Diputación é intensa en canto a actos e eventos aos que ten que asistir. A partir de aí, a inauguración da exposición de Otero Goday é unha cuestión que si nós falámoslo tamén e queríamos organizar algo, aínda que non sexa de inauguración, pero si de visita, porque é certo que por unhas cuestións tamén tiñamos que afrontar, como era a asistencia a domicilio, e a programación de Nadal ahora mismo está certamente comprometida por falta de crédito. Buscaremos algúns xeitos, fórmulas para intentar levar a cabo algunha acción, pero ahora mismo non dispón do orzamento que habitualmente se estaba traballando. Respecto ao Entroido, primeiro hai que valorar seriamente si, en base ao que nos vai trasladando a Xunta de Galicia e a Consello de Sanidade, a viabilidade certa de celebrar o Entroido. Nós estamos convencidos de que se vai a celebrar e de cara ao orzamento 2022 vamos a facer unha programación de Entroido que recupere o que é o Entroido no Grove como sempre se fixo. Canto a Mesa de Cultura, trasladarei a concelleira para cando considere posible, pois a convoque. A Axencia de Lectura en San Vicente resolveuse, unha cuestión. Ademais, as propias medidas COVID agora están permitindo non ter tantas medidas de seguridade e de prevención en acceso a establecementos públicos e, polo tanto, a persona que estaba de porteiro facendo esas labores de control, de cumprimento das medidas COVID de acceso ao edificio administrativo pasará, en canto remate as súas vacacións, a abrir e atender a Axencia de Lectura de San Vicente. Respecto á Rotonda dos Cabaliños, isto enlazo co que dixo o voceiro do BNG sobre o desdoblamento de Beiramar. Este goberno tiñamos pensado, certo é que unha idea e temos que intentar poñela en marcha, primeiro con unha redacción de un proxecto para ver canto costa e despois intentar buscar os cartos para levarlo adiante. Tiñamos pensado facer unha reforma de todo o espacio da Fonte dos Cabalos, o final de Luís Seoane, coa Fonte dos Cabalos, toda esa esplanada que ahora mesmo ocupa un aparcadoiro amplio, ordenala, facer un proxecto de humanización e aproveitar todo o que é a obra para completar as beirarrúas da dereita dirección Ponte da Toxa. Quedou pendiente basicamente por falta de financiación, porque non nos daba para máis o proxecto que tiñamos, pero sí que queríamoslo complementar coa reforma de todo o espacio da Fonte dos Cabalos, como conocemos, que é un proxecto que por algunha memoria técnica que nos trasladaron non baixaría nunca dos 400-500.000 euros, por tanto é unha obra de envergadura importante e temos que buscar os cartos para intentar facela e de tal xeito que reformaríamos todo o que é a beira de todo ese espacio e todo o que é a zona de Beiramar, que de un xeito realmente importante. Tomamos nota, pero o alumeado da iglesia San Vicente ao Carreiro non é fácil, valorarémolo, pero, bueno, un espacio que si é certo que ten movimento, sobre todo por moita xente que vai andar e a camiñar, pero, bueno, vamos a valoralo do xeito que podamos, a ver se podemos acometer. A obra de Club de Remo Mecos leva un retraso imperdonable no goberno. O concelleiro de Deportes Santi Meis, que agora se tuvo que ausentar, leva moito tempo discutindo coa empresa e é unha obra das cales pola execución e polo retraso que leva, desde logo non estamos contentos, pero bueno, confiamos en que
o traballo acelerouse e se está facendo xa dunha forma máis eficaz nas últimas semanas e esperamos completar a obra en breve, porque si é certo que é unha obra que está fora de prazo desde fai meses e, bueno, son estas cuestións que ás veces na obra pública pois ocurren e temos que poñela ao día. Trasladareille tamén, aínda que ele estaba presente para a convocatoria do Consello Local de Deportes, o expediente Torres Curedo, a técnica que fixo de secretaria accidental no último pleno, tomou nota e trasladeille que lles pasara o expediente de Torres Curedo. En todo caso, volverei a insistir yo mañá mesmo. Respecto ao centro de saúde, bueno, eu tuve unha conversa co propio conselleiro de Sanidade e a solución que me dou para ele era moi sinxela: alcalde, ti consígueme médicos que eu chos pago. A razón de que non hai atención primaria suficiente no Grove, que non hai médicos. E como non hai médicos en Galicia, parece que iso non vai con eles, pois nada, que os demais busquemos médicos e o conselleiro de Sanidade está disposto a pagarlles o soldo. Moito non lles debe pagar cando a maioría de médicos que teñen plaza están índose fora de Galicia dadas as condicións laborales e económicas que lle ofrecen aquí en Galicia. Pero, bueno, esa foi a resposta que me dou nunha conversa, casi non discusión, pero unha conversa un pouco fuerte que tiven este verán co conselleiro de Sanidade relacionado coas medidas que estaban tomando respecto á Vila do Grove a nivel máximo de risco sanitario polo COVID, e falando dese tema, saleu o tema da atención primaria e foi a resposta que me deu. Digo, bueno, pois moi ben. Insisto e repito para que quede claro: alcalde, ti consígueme os médicos, eu lle pago os sueldos. Isto foi a resposta dun conselleiro de Sanidade cando lle pregunto que pasa coa atención primaria no Grove. En fin, pois isto é o que temos que pelexar. Fixemos unha manifestación moi importante en esta vila, non valeu de nada porque seguimos igual, peor prácticamente, seguramente, e eu personalmente creo que estamos incluso peor que nos anos 80. Parece que todo o período da democracia e os avances no estado de benestar, nos servicios públicos, principalmente no de sanidade, en 3 anos demos un atraso de 40. Tomo nota como responsable de turismo do Consello Local de Turismo e sí que hai certos temas que hai que tratar ou polo menos plantexar para debatir. E eu falaba nunha reunión que tuve de presentación a hostelería, onde había máis de 30 personas e moitos coincidían. Foi un comentario, despois sale publicado, pero foi un comentario que eu trasladaba que era un momento importante de valorar que modelo de turismo queremos no Grove. Este ano foi un ano excepcional, os datos están aí, os propios datos da Xunta de Galicia que falan de récord de ocupacións, de alonxamento, récord histórico, non xa de pandemia, pospandemia, non, récord histórico no mes de agosto, e temos que empezar a valorar claramente o modelo de turismo, porque eso vai implicar que modelo de vila vai se desenvolver nos próximos 10 anos. E eu creo que é importante falalo e discutilo. Foi un plantexamento que lle trasladei, moitos recolleron o guante e dicían que sí. E unha das bases fundamentales é se apostamos pola calidade en detrimento de menos cantidade, non estou dicindo unha pola outra, pero eu creo que é un bon momento para reflexionar e valorar o turismo de futuro que quere ser o Concello do Grove. E as propostas do proxecto do plan de proxectos sostibles en destinos turísticos, finalmente presentamos un proxecto de 3.650.000 euros, a consultora costou 14.000 euros máis IVA, e lle trasladarei copia do proxecto presentado, que é un proxecto conformado por diferentes accións vinculadas ás 4 líneas estratégicas que o propio fondo financia. Ahora mesmo é un proxecto que ten que pasar o filtro da Xunta de Galicia e da propia Secretaría de Turismo. Esperemos que sexa ben calificado, porque moitas das accións que aí trasladamos creo que son accións que van a mellorar en conxunto a nosa vila
e polo tanto van a mellorar o turismo aquí no Grove. O tema da Asociación de Autocaravanas, a nosa compañeira Ángeles contestou o tema. Certo é que aquí desde a FEGAN nos trasladaron unha plataforma básica para unha ordenanza propia de autocaravanas, aí o do BNG, que foi o que nos preguntou, e todos o que nos din, consultados o comandante da Guardia Civil, xentes do SEPRONA, técnicos, o que nos están trasladando é que é necesario aprobar en cada concello unha ordenanza propia que regule as autocaravanas, porque é un fenómeno vinculado ao que falaba anteriormente, un modelo de turismo que se está impoñendo e que eu creo que desde logo ao Grove non lle interesa nada. Me atrevo a dicir que hoxe, visto a experiencia deste ano, incluso é un turismo negativo para o Concello do Grove, e iso é unha cuestión que hai que debatir ahora, que hai que pasar por aprobar unha ordenanza propia de autocaravanas claramente para poder primeiro legislar, pero despois tamén incluso sancionar con maior seguridade xurídica, que ahora mismo certo é que moitas das sancións que se establecen xeneran unha certa inseguridade xurídica, porque sempre está o debate entre o tratamento dunha autocaravana como vehículo ou como un acampamento. O vehículo está permitido, o acampamento está totalmente prohibido, pero esa línea é moi débil e xurídicamente hai que definirla moi ben para ter toda a seguridade xurídica. Respecto ao auditorio, palco e anfiteatro, dentro é unha sala auditorio que vai ter 3 tipos de escenarios diferentes. Fora vai ter, vexo que non conoce o proxecto, porque o proxecto, a pesar das modificacións, é o mesmo, as modificacións van para reforzar e mellorar algún espacio, pero o proxecto é o mesmo. Na parte exterior de entrada vai ter unha zona de escaleiras donde van a facer unha forma de anfiteatro que incluso, se se quere, se pode aproveitar para facer algún tipo de actuación, incluso musical pequena, e coa modificación que facemos, que foi reforzar a cuberta para pasar a ser unha cuberta transitable. Esa cuberta transitable ten ahora mismo a capacidade de aforo de máis de 1000 persoas e vai estar preparada para concertos pequenos de 500, 600, 800 personas, actividades deportivas vinculadas ao ámbito urbano ou un espacio de ocio de lecer onde pode incluso ter un parque infantil, é dicir, donde antes era unha simple cuberta, un elemento máis dun edificio, agora ese elemento colle autonomía propia e pasa a ser unha cuberta transitable onde se van a poder realizar actividades de concertos. De feito, estábamos programando por parte da Concelleira de Xuventude algunhas actividades musicales xa para esa baixo cuberta en estes meses, pero, bueno, dado o COVID, a situación da propia obra, fixéronnos aplazalas, pero non esgotamos que as podamos facer no futuro. Penso que quedan respostadas todas as preguntas e rogos. O auditorio só vai ter a disposición en chan de batea, digamos. Que preguntar por interior. O interior, eliminando todas as butacas e pasando a ser unha pista de baile ou de concertos. Hasta ese punto. Cuestión, por certo, moi novedosa a nivel de auditorios. Creo que ningún de Galicia ten esa capacidade, falando do tipo de auditorio que estamos falando, lóxicamente. Pero sí que é unha moi versátil que vai a poder ofrecer diferentes alternativas. De aí que a capacidade de aforo varíe. Se poñemos por poñer un exemplo, en plan cine ten máis de 650 butacas, se o poñemos en plan teatro ten 470 e pico, digamos, por poñer exemplo. E creo que, sinceramente, vai a cubrir as expectativas dos colectivos culturales do Grove. Tamén quero deixar claro, será a intelixencia de todos nós, políticos, goberno e colectivos culturales, que sexamos quen de darlle vida a un espacio que vai ser moi importante para a vila, como é o propio Auditorio Escolar de Música. Ben, se máis temas que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.